Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo á sesión ordinaria do 30 de outubro de 2024. Primeiro punto é a aprobación se procede do borrador da acta anterior, que foi a... Bueno, son dúas actas, a ordinaria 22 de setembro e extraordinaria de 22 de outubro de 2024. Se non hai ningunha cuestión, damos as actas aprobadas por unanimidade. Ben, gracias, quedan aprobadas por unanimidade. Segundo punto, dación de conta das resolucións da Alcaldía segundo expediente que se acha na sesión. Tiveron acceso todos os grupos a elas. Grazas. Terceiro punto, toma de coñecemento da renuncia de concelleiro. Grazas. E cuarto punto, expediente de modificación de créditos 3/2024. Ten a palabra o señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 24 de outubro de 2024, adoptou o seguinte dictamen: que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos 3/2024 na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito, de acordo co resumo por capítulos que figuran no expediente. Que se expoña este expediente ao público por prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar reclamacións ante o Pleno. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos aprobado o PP, resérvanse para o Pleno PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor secretario. Non sei se queren a quen dos grupos. En primeiro lugar, Ribeiro en Común. Nos vamos a absternos e, como xa dixemos en outras ocasións, facer fincapé en que esta é unha ferramenta máis de traballo dos gobernos. Quero recordar tamén que para nós damos de total normalidade. Unha é unha subvención e, bueno, entendemos que pode ser positivo si se leva a cabo, máis que nada é un plan de estudo e veremos o alcance que ten, porque o problema do comercio é moito máis trascendente e moito máis, con unha rede máis fonda que simplemente este tipo de estudos. As vilas teñen un grave problema co comercio local, as cidades e os barrios tamén, e un problema máis que debería ser abordado desde o ente autonómico que desde os municipios. En todo caso, benvido sexa. E recordar outra vez que estas ferramentas de modificación son totalmente normais e o anterior goberno de coalición tivemos incluso que padecer críticas por usalas cando é o normal. A diferencia da anterior oposición, nos non vamos a fazer crítica disto, sino darlle a normalidade que o ten, igual que outras cousas que se escoitan polas redes sociais e que despois a hora de dar o debate non hai debate, porque a realidade é que as mentiras se poden decir nos bares a espalda da oposición e dos grupos, pero a hora de debatir con datos en riba da mesa, pouco debate pode haber. Grazas. Grazas. Benega. Moi boa tarde aos compañeiros e a xente que hoxe está aquí acompañándonos de público, que nos encanta que teñamos xente aquí escoitándonos. Eu, en primeiro lugar, se mo permitides, quero me sumar ao pesar, transmitirlle o noso cariño na medida que se poida a toda esta xente que está sufrindo esta dana terrible que se ten causado varias mortes. Entonces, pois, que nos parece ser solidarios, sobre todo, nunca nos podemos poñer no caso dos demais neste aspecto, porque hai que pasalo, e recalcar, e sobre todo sinalar que tamén hai dúas mocións despois máis tarde das que imos a falar, que importancia teñen os servicios de emerxencias nestes casos. En relación a esta proposta que se nos fai de modificación de crédito, nós tamén imos a votar a abstención. Vemos que hai actuacións para a Praza de Abastos que sempre van ser benvidas por a nosa parte tamén. Hai un incremento de 5.180 euros e tamén para auditorías de abastecemento e de saneamento, que tamén boa falta fai debido ao mal estado que está a nosa rede de augas. Tamén hai ese incremento de 5.200 euros e vemos que de onde se sacan eses cartos que fan falta e esa modificación orzamentaria, que tamén é un instrumento que, como ben dibrais, hai que facer en ocasións, pois é da vacante de tesorería e de tesoureiro. Entonces, por a nosa parte, decir que imos a votar a abstención. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen da Grupo Socialista? Sí, boa tarde.
dende logo tamén sumarnos ao que decía ahora Maite. É un día complicado e creo que van a ser máis días complicados, porque a medida que pasan as horas pois non son uns cuantos fallecidos, senón hasta a última hora de fai media hora pois andábamos cerca das 94, 93 persoas. É unha barbaridade. Tamén decir que dende logo hai que poñer en valor os servicios de emerxencia, hai que poñerlos sempre, e isto non é unha cuestión para debatir nin políticamente nin nada que se lle pareza, senón para evitar que cando se intentan desfacer estes grupos en calquer comunidade, en calquer concello, en calquer outro sitio, sexa do signo que sexa, pois ao final non son boas novas. Con respecto a este tema, ao tema que nos ocupa, eu comparto o que dice Brais e o que dice Maite, porque o mecanismo evidentemente é o mesmo que se utiliza en moitas outras ocasións. Non deixa de ser un mecanismo que moitas veces o goberno, cando digo este goberno, porque outros gobernos nunca renegamos desta situación, ao contrario, o que sufrimos é críticas precisamente por facer este tipo de operacións, non? É dicir que bueno, que había que, digo críticas do Partido Popular, claramente, decir que había que facer contención de gasto, que había que facer pois unha serie de cousas que eran inviables. Quero decir, os recursos do Concello son os que son, e nesta nova realidade se atopa aqueles que decían o contrario fai nada. Isto tamén sirve para que cando se dice que non se poden cambiar partidas para outras actuacións que se queiran levar a cabo, outros servicios que se queiran levar a cabo neste Concello, pois ao mellor se está engañando a población ou incluso aquelas persoas ou aqueles colectivos que a veces sí plantexan esta solución, tanto desde o ámbito cultural como o ámbito deportivo ou como outros. Simplemente que o Partido Popular pois utiliza a demagoxia como suele facer para decir que todo é culpa do que pasou antes. E o que pasou antes, pois pasado está, e os que están gobernando son vostedes. Entonces, nos repetimos moitas veces dentro do noso grupo, hai que decir que actuacións na Plaza de Abastos en gobernos socialistas, pois me atrevo a decir, falo de memoria, que probablemente se farían nos últimos 15 anos tranquilamente 3, e dunha cuantía moi importante, moitísimo máis importante que esta, e que no seu momento tamén recordo que foron obxecto de crítica. Nós non vamos a facer eso, non nos vamos a abster, nós temos outra forma de entender a política cando estamos aquí, cando estamos na oposición, igual que cando estamos no goberno. E hai que decir que a Plaza de Abastos hoxe non é un desastre, porque aquelas actuacións como cambiar toda a cuberta, que foi moi importante, se levaron a cabo. Iso é o que hoxe fai que haxa bastantes máis negocios que os que había naquel intre, pero moitos menos dos que necesitamos nese espacio. O gallá, porque hai outros que pois desapareceron. Entón, o gallá que estas actuacións pois sirvan para eso. Nós, dende logo, vamos a apoiar. E con respecto ás auditorías de abastecemento e saneamento, é un mal necesario. Explícome. Auditorías neste Concello, que xa sabemos que non son auditorías dende o punto de vista, ao millor, dende o punto de vista formal, en resumo, para darlle a unha empresa, que esa empresa gane cartos facendo isto. Nós temos unha empresa de augas que sabe perfectamente, o teño explicado moitas veces, sabe perfectamente cales son as deficiencias deste Concello. E máis, tanto sabe
que aquí vamos a afrontar unha serie de, ou esperemos, porque tamén se lle vende aos veciños unha serie de cousas que ahora non se están concretando. Falo, por exemplo, do que acontece nas Chabolas, o que acontece en Saniño, o que acontece na Groba. E vamos a afrontar, xa digo, se o goberno é capaz, porque levamos un ano e medio sin ter a noticia tan esperada de firmar o convenio final, sabe perfectamente o que ten que facer. Con eso quero decir que as auditorías están moi ben para que a Xunta, que é quen recauda os impostos de todos os ciudadanos en forma dun canon que non revirte no Concello, pois teña excusa para decirnos a moitos no seu momento que había cousas que non se podían afrontar porque non tiñamos auditoría. Nós vamos a apoiar isto, pero sigo dicindo mesmo, é un auténtico disparate que a veces hai cousas que non necesitan levar un documento onde hai que gastar cartos. Xa digo que é algo que a Xunta impón, moi ben, ao mellor para ter esa excusa, pero tamén moi mal porque esta subvención a Xunta ya dá aqueles concellos que ao mellor lle interesa, non aqueles que outras veces a teñen solicitado e que despois non lle conceden. E falando en claro, se non tes esta excusa de ter unha auditoría, que aquí xa digo, é claro todo o que hai que facer, pois non che dan as subvenciones para afrontar a necesidade real que é a que teñen os veciños en forma de saneamento e abastecemento. E remato cunha cousa. Tan claro era, eu fago así para que todo o mundo nos entenda, que quen non entendía que en San Cristobo había que facer unha renovación de todo o abastecemento, de todo o saneamento e de todas as canalizacións que había. Todo o mundo sabíamos, non se facía falta isto. Tuvo que vir un goberno socialista, tuvo que vir un goberno do Estado a facer o que non fai a Xunta de Galicia. Por certo, xa aproveitando, digo, xa que vamos a aprobar isto, espero que se contemple tamén nesta auditoría que nos falta a segunda fase, por exemplo, en San Cristobo, que tamén iba a ser, non sabemos nada, a un ano e medio de que está aquí o Partido Popular, e cando xa estábamos no goberno, xa a Xunta iba a cometer esa segunda fase desa zona, e non sabemos nada. En todo caso, nós vamos a aprobar ou absternos nesta cuestión, se fixera falta o noso voto favorable, así sería como sempre. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Grupo Popular. Vale, centrándonos na moción de crédito 3/2024, comentar de que é un importe de 10.430 euros que se traen das partidas de persoal da plaza vacante de tesourería por os 9 meses xa transcurridos do ano e por a paga extraordinaria desa mesma praza e a parte proporcional que queda daqui a decembro. Esos 10.430 euros vanse utilizar en confinanciar as subvencións da Xunta de Galicia para actuacións na Plaza de Abastos para obter a calificación de mercados excelentes, son os traballos previos e un anteproxecto que nos vai indicar as actuacións a levar a cabo e para as auditorías, como xa se comentou nestas intervencións, de abastecemento e saneamento da rede municipal. Simplemente gracias a que non haxe ningún voto en contra, pois nada, é o único que dentro do goberno temos que comentar, ceñíndonos o punto da orden do día que é esta modificación de crédito. Gracias. Moitas grazas. Pasamos, polo tanto, a votación. Votos a favor. Votos en contra, non hai. Abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a modificación de crédito. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto quinto, pero que require, en primeiro lugar, a votación de urxencia para incorporalo á orde do día, que é a operación de tesourería. Que aquí comentar, outro día nas comisións, un pequeno erro, que vos falei de que era a operación de tesorería vinculada ao plan de pago a proveedores, non é así porque esa é adxudicada directamente polo ICO e polo Estado. Esta é a operación de tesorería habitual que se fai todos os anos a final de ano e que vostedes coñecen por importe de 350.000 euros. Vale. Entón, señor secretario, por favor.
concertar coa entidade financiera banca un crédito para cubrir desfases transitorios de tesorería por importe de 350.000 euros coas seguintes características: tipo de interés variable, Euribor a 12 meses máis 0,34, comisión de apertura 0, interés de demora 0,34 por enriba do interés devedor en cada momento do cálculo, prazo de amortización 1 ano. Como dicía, en primeiro lugar vamos a votar a urxencia para inclusión no pleno. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada. Incluímos ahora o punto no pleno e abrimos unha quenda de intervencións. Ribeiro en común? Non? Benegá, queredes unha quenda de intervención Explico sobre voto, esta nos cuestión? vámonos a abster, simplemente. Vale, gracias. No, só Benegá. dicir que xa sabe, acabo de preguntar a Vicente porque non sabíamos, porque evidentemente o lunes nin Xurxo nin eu podemos estar por motivos médicos, entón xa lle preguntamos e xa sabemos o que para que vai ser. Grazas. Nós nos vamos a abster por o simple feito de que, bueno, xa, como dixen antes, se fixera falta o noso voto para que isto salira adiante, o teríamos, pero en todo caso é unha cuestión técnica que nós vamos a apoiar. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a operación de tesorería. Pasamos agora ao punto sexto, que é a aprobación se procede de modificación de ordenanza do imposto de actividades económicas. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 24 de outubro de 2024, adoptou o seguinte ditame: aprobar provisionalmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre actividades económicas nos termos do proxecto que se anexa ao expediente. Expor ao público anterior acordo durante un plazo de 30 días hábiles, dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas. Considerar, no caso de que non se presenten reclamaciones, o acordo definitivo. Sometí a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PP, Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para pleno, PSOE e Ribeiro en común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para os grupos. En primeiro lugar, Ribeiro en común. Vámonos a abster tamén, evidentemente vamos a valorar positivamente que se intente facer este tipo de estudo e de técnica tributaria, sempre que redunda positivamente no Concello. Na anterior legislatura algunhas se fixo, non sei se é a mesma empresa ou non, pero bueno, se o resultado é positivo para as arcas, eu creo que fai ben o goberno e vamos a absternos, pero nos parece ben. Grazas. Grazas, Benegá. Pois neste punto preguntamos en comisións porque tampouco teñamos así moita información. Se nos dixo que ao final que efectivamente que os comercios que non iban a subirse nada, que se iba a baixar. Tampouco entendemos moi ben isto, que se baixe un imposto cando normalmente... Sí, eu gustaríame que nos explicara un poquinho máis porque de verdade, sí, que me resolva algunhas dúbidas, entón. Agradezco yo. El impuesto no se modifica, no se baja, lo único que se reorganiza, entonces se estructura. Entonces la finalidad tiene una única finalidad, que es recuperar el dinero, la compensación de las cooperativas. Sabéis que hay una cooperativa, que es la cooperativa vitivinícola, que tiene una bonificación del 95%. Vale, entonces eso se queda el Estado porque es una bonificación que se queda, no se cobra, entonces teóricamente es una bonificación que viene determinada por ley, entonces eso se le puede reclamar al Estado. Entonces lo que hacemos es reorganizar un poco lo que es la ordenanza para que ese dinero podamos reclamárselo y que revierta en el ayuntamiento. Entonces por eso tiene que aparecer una calle o un índice de situación específico para esa determinada zona. Entonces podemos recuperar pues, entre 50 y 70.000 euros, que es el dinero que debería de pagar la cooperativa y que no paga, porque tiene una bonificación del 95%, solo paga el 5%. Lo demás se mantiene igual, tanto lo del parque empresarial como lo de las más calles, amén de que en las bases de ejecución del presupuesto sabéis que hay unas bonificaciones para las empresas, negocios y tal que creen determinados puestos de trabajo. Vale, que eso se sigue manteniendo, eso no se modifica. Vale, es una reestructuración de lo que es para poder recuperar ese dinero. Vale, perfecto. Entonces sí que era o que entendía que nas categorías das rúas e polígonos a única que aparece nova é Valdepereira, entón. Vale. Perfecto, sí que xa teño eso un poquinho máis claro. Nas comisións votamos a favor porque nos parecía unha boa idea, pero ahora démolle unha volta e igual lo vemos de outra maneira, pero bueno. Bueno,
Xa, veña, gracias por a aclaración, todas maneras. Bueno, primeiro, isto sí que se fixo anteriormente, como decía Brais. Hai cuestións relacionadas con isto, falo de memoria, que teñen que ver aquelas que teñen máis de 1 millón de facturación, non é así, Vicente? Eu creo que 1 millón de euros, claro, é evidente. Se fora 1 millón de as antiguas pesetas, non. Digo isto porque no seu momento se fixo, e que outro día que non se entenda como unha crítica, todo o contrario. Eu creo que cando se trae información deste tipo, creo que hai que traela ben, me explico. Hai que informar de unha maneira bastante máis sendo coñecedores do que falamos, porque Maite dudaba, e así dixo precisamente que eles habían dito unha cousa, porque se había dado a entender como que se reformaba o que é o imposto en sí mesmo, non? Por iso eu creo que as dudas de OBNG nese sentido foi por aí. Por iso rogaría que cando alguén traiga modificacións que son importantes para o Concello, pois que se informe mellor, porque ao mellor algún si as podemos coñecer por anteriores tarefas de goberno, pero hai quen non. Dito isto, eu recordo que cando se produxo eso, algunha empresa nos veu a protestar, porque entendía, digo isto para que tamén teñan a información suficiente, neste caso é cooperativa, pero bueno, supoño que se non se abriron cauces de diálogo que se lle explique. Vicente creo que me está entendendo perfectamente, e eu vou explicar, porque senón, se trasladamos a imaxe de que ao millor lle reclamamos unha cuestión que non atañe directamente aos socios, pode dar a impresión de outras cousas. Estou vos facendo un favor, como para variar, pero é que a cooperativa implica que hai moitos socios e socias e hai moitos proveedores e proveedoras que poden entender mal esta situación, porque mañá a millor sale nos xornais certas cousas que non están ben explicadas. Por lo tanto, un goberno ten que ter a capacidade de explicar ben as cousas e a oposición tamén ten que ter a capacidade de, con esa explicación, entendela e despois tamén trasladala. E digo isto para que non ocurra como outras veces. Dito todo o demais, pois entendo non, o noso grupo vai a absterse, entendendo que é unha cousa que é boa e que, polo tanto, debería repercutir para ben no Concello. E unha última cuestión. Aludía Vicente, é que me parecen cousas importantes, e a veces pasamos por estas cousas como que vimos aquí, non pasa nada, algún hasta moitas veces ten ganas de acabar pronto o pleno e marcharse. Digo que isto é importante, é algo que abriu gobernos anteriores, e que a ciudadanía fora non lle dá importancia porque non entende que a veces se fan esforzos terribles para manter todos os servizos que están neste Concello e busca mecanismos que non incrementen a presión fiscal nos ciudadanos, e é xusto o que está facendo este Concello. Quero decir, o Concello, como vimos de falar nestes días anteriores, acaba de facer un plan de axuste e todo o demais, no que a carga de moitas tasas, e anteriormente só fixo, co lixo, ca auga, con o SAF, por exemplo, se lle vai repercutir aos veciños. Eu digo, os gobernos tamén están aquí para discurrir cousas, e para facer cousas. Houbo un goberno socialista que aquí aplicou, por exemplo, unha tasa aos caixeiros automáticos que naquel momento eran 15.000 euros, e que parece que 15.000 euros a mellor non son nada, pero estamos falando de fai 15 anos tranquilamente, e que despois o goberno de Carmena, por poñer un exemplo en Madrid, se vendeu como algo super novedoso.
cando nós só levábamos feito durante moitísimos anos. E despois, noutras legislaturas, aplicou, por exemplo, falando destes temas, que o ICIO, o que pagan aqueles que queren ter un imposto de construccións e que ao mellor queren repercutilo en un negocio, que na medida en que crearan postos de traballo, pois o Concello, corríxeme Vicente se me equivoco, pois o Concello, a medida que eso iba incrementándose, chegara incluso a non cobralo. Eso repercute nas empresas, de forma que as empresas o que poden facer é ser pois un concello que temos moitas dificultades, pois ser polos de atracción. Por lo tanto, eso aconteceu, pero lle toca agora ao goberno pois desarrollar políticas, desarrollar ideas e facelas para que os veciños non teñan que soportar as cargas fiscales que outros no seu momento tuvemos que abordar. E iso é unha realidade que non se pode obviar. Outra cousa distinta é que os servicios a veces, como dixemos, hai que incrementar o IPC ou que sexa. Nos nese tema non nos vades encontrar na demagoxia. Pero é verdade que, como digo e como insisto, os gobernos están para traballar, para discurrir e, sobre todo, para intentar mellorar a vida da xente, intentando que, cando hai situacións de dificultade, non se lle repercuta a eles. O digo como reflexión, e iso é algo que este goberno en ano e medio non leva facendo. Por certo, con cuestións como que iban a vir un montón de cartos, e evidentemente, cando non veñen, pois ten que afrontalo de outra maneira. Eu entendo, pero a maneira non é repercutir aos veciños. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quen para o Grupo Popular? Agradecer os consellos e agradecer tamén o traballo dos servicios técnicos do Concello para buscar tamén fórmulas que nos podan favorecer no incremento de ingresos nas arcas municipais. Simplemente eso que se comentou xa por a exposición do interventor, é unha reestruturación da ordenanza das zonas de actuación, que antes eran 3, ahora son 4, e incluirse Valdeprega nelas. O que se comentou tamén nestas intervencións, as bonificacións por xeración de emprego siguen sendo as mesmas, simplemente se fai esa incorporación da zona de Valdepereira para que a cooperativa podamos beneficiar dese importe que o Estado nos ten que mandar. Nada máis, e moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións. Queda, polo tanto, aprobada. Pasamos agora ao punto 7º, que a aprobación se procede de inscripción de asociación no rexistro de asociacións municipais. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 24 de outubro de 2024, adoptou o seguinte ditame: inscribir a Asociación Cultural a Esfarna do Ribeiro no Rexistro Municipal de Asociacións de Ribadavia. Sometí a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o Pleno, Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas. Non sei se queren os grupos un turno. Si, en primeiro lugar, Ribeiro en Común. Ben, a nos parecenos ben estas iniciativas aos proxectos emprendedores, estas cabanas para uso turístico na perdona. Por iso quería intervir. Non. Esta non quero intervir. Nos imos a votar a favor. Estamos... Como decía ele, como pensei que empezaba dicindo, estamos a favor de que as asociacións que se veñan a inscribir. De todas maneiras, o que digo eu que é bo que as asociacións estén inscritas no Concello, desde aí pois tamén poder participar en algunha achego ou algunha subvención, etc. Grazas. Ben, moitas grazas. Nos, nas asociacións, votamos sempre a favor. Nos parece ben que haxa asociacións, cantas máis millor. Tamén é verdade que a veces un exceso de asociacións para fines que non sexan realmente dinamizar ao que vayan destinadas tampouco é bo. O digo porque, se non recordo mal, había máis de 100 asociacións inscritas neste Concello e, polo tanto, nós vamos a votar, xa digo, a favor, pero o gallá que todas as asociacións que se constituyen sexan para o fin, sexa cal sexa, para traballar.
Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, Nacho. Nada, nós tamén vamos a votar a favor, entón pasamos á votación, votos a favor. Queda aprobada a inscripción por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, oitavo, que este sí, a aprobación se procede de bonificación no imposto de construcións, instalacións e obras. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 24 de outubro de 2024, adoptou o seguinte ditame. Recoñecer a obra Cabanas do Avia, promotor Rubén Rodríguez Castro, a bonificación do imposto sobre construcións, instalacións e obras do 50% por entender debidamente justificada a causa do beneficio. Notificar este acordo á persoa interesada. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a pro el PP, Ribeiro en Común, reservas para o Pleno, PSOE, Bloque Nacionalista Galego. Ben, desculpar, si, justamente mirar a mal. Si, decir que vamos a votar a favor deste proxecto, nos parece ben este tipo de medidas de apoio por parte do Concello. Este proxecto xa se presentara no anterior mandato, na anterior legislatura, e, bueno, desexarlle o mellor, é un investimento importante, e, bueno, eu creo que é recíproco, está ben que o Concello sea recíproco. E recordar tamén que medidas parecidas na anterior legislatura se abordaron, por exemplo, no hotel que está a bo ritmo, naquelas vivendas que eran do Concello e que levaban décadas en estado de abandono e que o Concello puso a disposición da ciudadanía. Veu un emprendedor e tamén se deu ese apoio por parte do Concello, a pesar das críticas injustas, eu creo, que recibimos por parte da oposición naquel momento, e que o tempo eu creo que nos vai dar a razón unha vez máis de que é bo apoiar, é bo que non pode arranxar o Concello, darlle a oportunidade á ciudadanía e moitas veces responde. Este tamén é o caso deste proxecto e desexarlle o mellor. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o BNG? Bueno, nós tamén imos votar a favor, parecenos un proxecto importante para Ribadavia, sobre todo. Oxalá houbera máis xente invertindo en Ribadavia e apostando por Ribadavia. Ten un informe dos servicios técnicos favorable, a bonificación está ben, que sexa un 50%, por a nosa parte, oxalá teña moita sorte, porque tamén o que xenere tamén vai revertir para Ribadavia e a súa veciñanza. Grazas. Moitas grazas. Quen dá para o Grupo Socialista? Bueno, isto, o primeiro, é algo que estas persoas, e digo persoas porque era máis dunha persoa, pois xa lle propuxeron ao goberno anterior. Nos parece moi valiente, ademais, calquer tipo de iniciativa que se faga nos concellos, máis nos concellos que son medianos ou pequenos como o noso, e, polo tanto, nese sentido, os primeiros parabéns é para aqueles que se atreven e se arriscan a facer este tipo de cuestións, sexan desta índola ou sexan de outra, pero invertindo os seus cartos, invertindo o seu patrimonio seguramente, e con gran ilusión e con gran traballo. Dito eso, me refiro, como non, tamén ao que dixen antes. Precisamente isto é por o que nombrei antes. Isto vai acontecer con estas persoas porque houve un goberno que fixo as tarefas nese sentido. O galla se puxera a facer máis? Pois sí, pero este tipo de bonificación se poden facer porque houve un goberno socialista que se dedicou a facer eso. E digo socialista porque éramos solos. En ese sentido, volvo a incidir. O Partido Popular, que é aquel partido que dice, que presume, que ademais fai apoloxía de baixar os impostos, ten que facer eso. E non facer xusto o contrario. Hoxe vimos de aprobar e vamos a aprobar algo que, como dixen, é froito daquelo. E agora estamos atopando co contrario. Polo tanto, fagamos o que teñamos que facer, aí nos vades encontrar, sin demagoxia, sin facer o que acontecía anteriormente, de decir o contrario ao que se dice agora, porque nós vamos a decir o mesmo agora, xa teño dito moitas veces, que decíamos cando éramos goberno nas cousas que son de relevancia. O que non se pode facer é
Cando estás aquí a decir unha cousa e cando estás ali a decir outra e despois, aínda encima, facer a contraria. Porque iso é engañar aos ciudadanos. E iso é o que estades a facer. E, polo tanto, iso nós non o podemos ver como algo positivo. Isto sí, e isto nós, polo tanto, o vamos a apoiar e o vamos a votar favorablemente. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Nada, simplemente agradecer que non haxe ningún voto en contra, pero aplicar a ordenanza que está en vigor, por ser unha obra de interese turístico, ten unha bonificación do 50% no imposto de construccións. Simplemente eso, moitas gracias. Grazas. Pasamos, polo tanto, a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Grazas. E pasamos agora ao punto 9, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello realice o arranxo e mellora das rúas Progreso e Rúa Ribeiro. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 24 de outubro de 2024, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia demande a Xunta a mellora da Estrada Antiga Nacional 120 da Rúa Progreso, Redondela, Zoa Rúa Peñeiral, San Francisco e Zona Estacións. Que o Concello de Ribadavia demande a Deputación o financiamento para a mellora da Rúa Ribeiro. Que o Concello poña a funcionar o punto de carga eléctrica de vehículos instalado no anterior mandato, tomando as medidas necesarias para elo. Que se convoque Comisión de Tráfico de maneira inmediata. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Resérvase para o Pleno Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Proponente, Ribeiro en Común. Ben, grazas. Bueno, o decía Nacho e concordo, o teñe dito tamén os compañeros do bloque e tamén concordo. O goberno, o PP, cando está no goberno, actúa dunha maneira, e cando estaba na oposición, pois decía moitas cousas, moitas promesas, moitos investimentos que iban a vir, e a realidade é que dúas das estradas principais da vila, xa non digo das parroquias, xa non digo dos accesos, que tamén están mal, senón as do centro, onde hai, ademais de veciños, tamén comercio do que falábamos antes, e que soportan non só o tráfico dos nosos veciños, sino como capital comarcal de toda a comarca que ven evidentemente aquí a comprar ou ven aos servicios públicos que aquí se ofertan. En todo caso, o que sí estamos vendo, atónitos, eu diría, atónitos, é que a Diputación na que o actual alcalde exerce de unha das vicepresidencias e a Xunta de Galicia, que moitas cousas prometeu, está facendo investimentos importantes en estradas con moito menos tránsito que estas dúas que Ribeiro en Común fala, e, sin embargo, non trae os investimentos necesarios e xa levamos, insisto, ano e medio. O anterior goberno presentou varios proxectos na Deputación xustamente para arranxar, entre outras cousas, a Rúa Ribeiro e Iberonza. A negativa foi a constante, evidentemente sabemos os motivos, nos sorprende a negativa da Diputación hoxe, e recordar tamén que diante desa negativa o que fixo o anterior goberno de coalición foi, evidentemente, mellorar sustancialmente a Rúa Beronza e parchear e mellorar bastante, non no cómputo global, pero sí con parches importantes, a Rúa Ribeiro. Levamos advertindo, xa levamos 2 invernos, que o parcheado, como estaba facendo o goberno, non resolve o problema destas rúas, e basta pasar hoxe por estas calzadas para ver que non solventaron o problema, sino que parece que se agrava. En todo caso, tamén pedimos que o punto de carga eléctrica se lle dé unha solución. Foi instalado no anterior mandato e levamos ano e medio perdido tamén en isto. E, por último, tamén pedimos que se convoque a Comisión de Tráfico. O digo porque, ademais, o temos para Rogos, estamos recibindo queixas, se supón que tamén os diferentes grupos e o propio goberno, de que moitas veces os
os permisos de estacionamento para veciños na zona verde non dan chegado, o incumplimento e a falta de vixiancia nesas zonas restringidas de ARI, que se chama, e de estacionamento restringido, brilla pola súa ausencia, se incumple sistemáticamente, e recentemente tamén a Asociación Micos da Vila está denunciando que a velocidade excesiva na rúa Extramuros, que cabe recordar, primeiro, é de circulación restringida, non se vixía, ali entra todo o mundo, igual que na praza, igual que no casco histórico. Unha cousa é acceder puntualmente e outra cousa é acceder de maneira abusiva e para ir tomar algo a un bar. E creo que para eso debería estar a policía, porque a policía noutras zonas sigue facendo o seu traballo, ou polo menos se expresa en forma de multa, e creo que o lóxico é que se multe a todos por igual. E volvo a recordar neste sentido, e me sabe mal ter que facelo, pero que levo un ano dicindo e advertindo. Está moi feo que concelleiros do goberno aparquen mal. Eu sei que se no noso caso, ou no meu caso, o fixera, estou seguro que o PP, como actuou na oposición, saldría en todos os foros, en todos os Facebook e en todo fotodenuncia. Eu non quero facer ainda eso, pero é a última advertencia que fago, porque fixen foto por se acaso, claro, evidentemente. É a última advertencia que fago. Os concelleiros do goberno teñen que cumprir tamén a norma de tráfico. Non basta que se multe a veciños e os gobernantes non. Iso sí que eu, ao mellor me arrepinto de avisar tanto, pero esta é a última, de verdade. Gracias. Moitas grazas. Quen dá para o BNG? Boas. Pois facemos nosas as palabras de Ribeiro en Común, do portavoz. E, se mo permitides, durante un par de minutos, gustaríame exercer aquí de historiador e de político tamén, porque quero recordar aquí a toda a sala e aos membros do goberno que hubo unha época na nosa historia máis recente de que a política municipal estaba basada en dúas cousas: asfaltar baches e colocar farolas. Sobre todo, isto destacaba nos gobernos municipais do Partido Popular. Moitas veces, incluso, recordarán a nosa audiencia, que era o propio alcalde que iba por as casas ofrecendo un caldeiriño de piche ou poñendo unha farola cerquiña, estas cousas. Non sempre criticamos esta política, sempre. E parece que ser que en Ribadavia que tuvo efecto, porque pasamos dun extremo a outro, totalmente. Calquera que teña coche, calquera que pase polas rúas, pode darse conta de que aquí hai unha eiva que a veces, moitas veces, o goberno do Partido Popular, a nivel estatal, fala de Cuba, de Venezuela. A veces hai rúas en Ribadavia que non sabe se son de Venezuela ou de Cuba ou se son de Europa. E podemos facer algunha vez o xuego, se queremos, de sacar unha foto e dicir onde crees que é esta rúa, en Cuba ou é unha rúa de Ribadavia, porque a veces hai calles que dan absolutamente pena. Bueno, vos sabédelo. Nos creemos que non é por nosas críticas ao asfaltado, creemos que é por a incapacidade do goberno de conseguir axudas, porque en un ano e medio que non se asfaltara ninguna rúa en Ribadavia é bastante lamentable. Sobre todo, que eu sempre repito isto, despois das promesas que fixestes meses antes de estar gobernando, de que cando nos gobernemos, que o PP da Diputación vai nos dar un montón de pasta, que o Xunta vai nos dar cartos, e ao final non hai algo tan básico como poder circular por unha carretera sin destrozar o vehículo. É increíble. Igual hai algún convenio con mecánicos aquí, porque a vez que vamos por unha rúa, se vamos pola rúa da Quinza, vamos pola rúa da Veiga, vamos pola rúa do Ramal, vamos pola rúa, por calquer rúa, os coches, debe ser porque o Javier que ten aí un convenio ou algo para que cambiemos ali os paliares dos coches, porque é terrible. Entonces, a ver se dunha vez este goberno se pon a facer o seu traballo, que é asfaltar e ter polo menos servicios básicos. E se vemos que hai boicot, como está vendo, ainda que non o recoñece o goberno, un boicot da Diputación e da Xunta de Galicia, pois hai que ter un pouco de dignidade, ao mellor, e dicirle ao Partido Popular, pois mira, nós salimos deste partido, pasámonos para independentes e polo menos, pois, desde aí facemos oposición ao propio goberno do Partido Popular na Xunta e a Diputación, porque é un pouco esa... vamos a empezar a facer chistes con isto, cos baches. Moitas gracias. Grazas. Quen dá para o Grupo Socialista? Ben, boa tarde a todos os asistentes ao pleno. Nada, estamos de acordo coas demandas da moción. Concordamos en que as administracións competentes que se mencionan da Xunta de Galicia e Deputación
algunhas delas titulares das estradas que se mencionan, pois debe levar a cabo o mantemento e arranxo das mesmas. Para elo, hai que solicitalo e implicarse no Concello para que, como na anterior modificación orzamentaria da Deputación de 7 millóns de euros, pois chegaron para Ribadavia 50.000 e a alcaldes veciños, Arnoia, Castrelo, estaba mirando Arnoia casi 200.000 euros na contra dos 50.000 euros que chegan a Ribadavia, con menor número de habitantes e con todos os respetos aos concellos veciños. Nada, estamos de acordo, como digo, coas demandas de Ribeiro en Común. Recordar que o arranxo da Rúa Ribeiro e da Veronza o fixemos o anterior goberno de Ribeiro en Común e PSOE con recursos propios da Rúa Ribeiro ata Veronza. Recordar tamén que as únicas estradas que se están atendendo son as do Goberno do Estado, a Nacional 120 e a A52. Aínda hoxe estaban limpando o talud de altura de Muñoz Calero na Nacional 120. E algúns nos preocupamos para que estes recursos e estas solicitudes, esta implicación chegue ao Concello de Ribadavia, aínda que non estemos gobernando no Concello de Ribadavia, a través do Estado. Pouco máis decir que estamos de acordo máis que nada por afluencia o estado destas estradas por afluencia de tráfico rodado e que necesitamos que se traballe para Ribadavia e que non nos vendan que a legislatura é moi longa e que todo vendrá para final de legislatura, nada máis. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Sí, gracias. Nada, a ver, concordamos en moitas das demandas, bueno, de feito, nunhas levamos tempo traballando e, nas novas, pois, tomaremos nota e intentaremos facer canto antes. O noso voto vai ser a favor, nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para Ribeiro en Común. Grazas sobre todo aos grupos por apoiar este tipo de iniciativas. Si levan ao consenso do plenario, creo que é máis difícil para as administracións aludidas negarse. En todo caso, como sempre dicimos, unha cousa é apoiar aquí e despois, evidentemente, o goberno que ten esa competencia mandatada pola cidadanía, agardamos que faga forza donde fai falta, non estar querendo quedar ben de maneira permanente cos seus xefes e non defender os intereses veciñais, que eu creo que para que os grupos da oposición polo menos votamos a favor. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto 10º, que é moción de... o 10 e 11, se vos parece, debatímolo de xeito conxunto e votámolos despois por separado, porque son dunha temática similar. Entón, son o punto 10, moción de Ribeiro en Común para que o Concello demande apoio de Xunta de Deputación para unha nova base do Servizo de Emerxencias e Protección Civil e moción do Benegan demanda de apoio das administracións para dotar de instalacións apropiadas ao GES. Señor Secretario, por favor, leo. Que o Concello lle demande á Xunta da Deputación o financiamento dunha nova base operativa do Grupo de Emergencias Supramunicipais e que sustitúa a precaria sede actual, así mesmo que conteña un espacio propio para a agrupación de voluntarios de Protección Civil de Ribadavia, que se adquiran novos aparatos desfibrilador para instalacións municipais, especialmente deportivos, e se realicen cursos para o seu correcto uso por parte dos empregados municipais. Sometida a votación a proposta, tense o seguinte resultado: votos a prol, BNG e Ribeiro en Común, resérvase para pleno PSOE e Partido Popular. Demandar da Deputación Provincial de Ourense fondos para financiar a dotación dunha nova nave para vehículos e material do GES do Ribeiro Ribadavia. Demandar que no novo convenio do GES do Ribeiro Ribadavia se recoñeza por parte da Xunta da Deputación Provincial unha dotación orzamentaria e de medios humanos acorde coa extensión do servicio que presta. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, BNG e Ribeiro en Común, resérvase para pleno PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor Secretario. Quenda en primeiro lugar para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Como dixemos antes, agardemos que salgan as dúas mocións presentadas de Bloque Ribeiro en Común por unanimidade.
e no mesmo sentido. Nos a presentamos fundamentalmente por dous motivos, máis alá de que unha reivindicación xa de fai moitos anos. Primeiro porque, así o compartimos en redes, o pasado 4 de outubro saía un recorte de prensa, a visita do presidente da Diputación, de visita ao Concello de Muiños. Muiños debe ter pouco máis de 1.500 habitantes, e ali a Deputación justamente decía que daba máis de 800.000 euros a ese Concello nos plans de cooperación, evidentemente unha cifra moi superior á que lle deu e lle dá a Ribadavia. Ainda estamos esperando eses 80.000 que de maneira, desde o noso punto de vista, se me permite, grotesca, se lle quita ao asilo, á residencia de anciáns, para sufragar unha parte da nova pista do pabellón, cousa que parece que, bueno, en privado moita xente se indigna, pero tampouco debeu causar o revuelo que eu creo que merece. A mí me parece indigno, e aínda estamos esperando eses 80.000 para o centro de asilo residencia de anciáns. Pero que o achega a Diputación a Ribadavia está sendo moi inferior non só a outros concellos, sino ao que prometeu o Partido Popular en campaña. E o decimos porque non estamos en contra de que a Muiños se lle dé 800.000 euros justamente para, entre outras cousas, unha nave do GES, do Grupo de Emerxencia Supramunicipal, en absoluto. Nos parece ben. O que si non podemos pasar por alto e admitir é que a Ribadavia, cando menos, non se colabore no financiamento, porque nos que si estivemos efímeramente nun goberno de coalición sabemos o que custa unha nave, e o Concello de Ribadavia, con este custes que ten e cos ingresos que ten, non pode abordalo en solitario. Eso sabémolo, pero desde logo non entendemos como pode haber tal trato desigual por parte da Diputación. E de verdade, permitídeme que o reitere, que temos aquí de alcalde a un dos vicepresidentes da Diputación. Incomprensible, de verdade. Non sei que se pode facer máis e dicilo de máis maneiras, pero creo que está suficientemente claro. A mí me sabe mal. Por eso nos o dixemos recentemente e volvemos a decir, se esta situación sigue, nos creemos e lle pedimos ao alcalde que deixe a vicepresidencia e que se centre na alcaldía, e eu creo que é un xesto moito máis honorable que permitir este maltrato a Ribadavia por parte da Diputación. De verdade, a nos, desde logo, non nos parece de recibo en absoluto. Entonces, nos agardamos que salga aprobada estas dúas mocións de Bloque de Ribeirón Común. Agardamos que non só Deputación, sino tamén Xunta, porque a Xunta tamén financia este tipo de investimentos. E quero recordar que o anterior goberno de coalición tiña acordado ca Xunta o uso, un convenio que se parou misteriosamente para unha parte da estación de autobuses que xa está en desuso. Nadie está falando de que non se use a estación de buses ou que se relance ou que se mellore. Evidentemente, isto é totalmente compatible con que unha parte que non se usa fora a nave do grupo de emerxencias. Pode ser esta unha solución, pero, bueno, transitoria, evidentemente. Desde logo, sabemos que se está traballando tamén nunha nave de aluguer que vai a supoñer un custe anual para o Concello, e creemos que iso non é xusto. Non é xusto, sobre todo, cando sabemos que o noso grupo de emerxencias GES ten un radio de acción importante, moi superior ao que outros grupos GES ten, e consideramos, de verdade, non estamos pedindo, non somos chauvinistas de Ribadavia e pedimos que só se lle dé a Ribadavia, pero creemos que o trato das administracións superiores debe ser moito mellor e máis xusto con nós. Bueno, non me estendo máis e agardo que tanto a de Ribeirón Común como a de Bloque salgan aprobadas e que lle chegue a estas administracións que en Ribadavia nesto hai consenso para reclamalo. Grazas. Moitas grazas. Quen dá para o BNG?
Gracias. Bueno, nos entendemos que os concellos teñen que facer contabilidade de gastos e ingresos, e moitas veces hai servicios que dá a impresión de que non están aportando nada. Un deles seguramente sea a do GES, por moitos comentarios que soen por aí de que dan moito gasto, de que fan poucas cousas. Nos creemos que hai valores que son totalmente intangibles. Isto entra a colación do que pasa ahora en Valencia. Pero estaba, non só de Valencia, estaba me acordando, bueno, falando algún día con xente daqui do Concello, dicía que o GES dá un gasto de non sei cantos miles de euros anuales. Entonces, bueno, incluso alguna vez alguén falaba de que era mellor suprimilos ou de que era mellor, non digo o goberno, non digo algo oficial, que sí que se rumorea por aí de que é mellor quitalos, etc. Eu acordome neste verao, os GES, que moitas veces se frivoliza, que están todo o día na garita, que se non sei que se poñan a desbrozar, non sei, bueno, estas cousas. E acordame unha vez paseando por San Cristóbal do Río, que estaban ali os GES, pois collendo un neno de 14 anos, sacando do río e bueno, evitando que morrera ali. Canto vale eso? Vale 50.000 euros, pensade, se fora un irmão noso, un fillo, canto vale ese servicio? Creo que debemos dotar os servicios de emerxencias como se merecen. É unha inversión importante. Unha nave é algo fundamental para os GES, para que poidan actuar, para que eles estén valorados. E aquí, ao final, o que pasa é que hai falta de financiamento, tanto nas estradas como nos GES, sempre falta de financiamento. Entón, nós instamos ao goberno a que siga exixindo a Diputación, sobre todo, tendo en conta que o GES de Ribadavia, que dicía o Brais que ten un rango amplísimo, concretamente son 11 concellos e 20.000 habitantes, que paga única exclusivamente o Concello de Ribadavia. Por que os concellos onde presta servicios ao GES de Ribadavia non cotizan tamén, non aportan tamén? Pois deberán aportar, ou vir facer unha nave conxuntamente, pero unha nave en condicións, non parches de ahora poñémolos aquí, depois quedase pequeno, poñémolos alá, etc. Entón, nos pedimos que eso, que se faga unha nave e que se teña en conta nos orzamentos do GES de Ribadavia o seu rango de acción, que son 11 concellos e 20.000 habitantes. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Grupo Socialista. As dúas están ben fundamentadas e por eso nos as vamos a apoiar nun ámbito. Me explico. Porque as dúas van a que por parte do Concello, me consta que se está intentando facer, xa dende fai moitos anos se está intentando facer, dotalos dunha base digna. Xa se fixo de alguna maneira, porque hai que recordar moitas cousas. Ahora decía Xurxo unha serie de cousas que se escoitan por aí, pero hai outras anteriores que foron moito máis graves e que, por desgracia, a veces, o decía antes, yo digo, tamén teñen que seguir a evolución do Concello. E non o digo porque eu sexa político e me considere político, que non teño ninguna vergonza en decilo, sino porque creo que os políticos que honradamente fan o seu traballo, podemos acertar ou non, pero somos importantes ou deberíamos ser importantes para o desenrolo dos concellos ou daquelas administracións onde estamos. Entonces, cabe recordar, por eso digo que os ciudadanos deberían apoiar máis este tipo de cuestións cando a veces parece que se quedan aquí no debate, e esta é unha delas, que o grumir, que daquela se chamaba así, que os son os GES, a Ribadavia o quixaron quitar. Houbo aquí que empelexou o indecible para que iso non acontecera. Un deles está aquí sentado, son eu. Lle quitaron o GES a Carballiño, lle quitaron o GES a Llariz, lle quitaron o GES de 16 GES que tiña esta provincia, lle quitaron o GES hasta quedarnos naquel momento en 10, hoxe son 11, creo. Porque fomos quen de facer de entender a algúns obtusos, porque non tiñan outro nome, que nesta comarca había unha zoa, que é a zoa de Avión, que evidentemente si tiña que ter unha dotación, pero iso non implicaba que nos tuviéramos que quedar sin ela en Ribadavia, porque Ribadavia cubre desde casi Toén á zona de Ponteareas. Digo a nivel autovía, por exemplo.
E cabe recordar que aquí houve que pelexar cousas tan impresentables como cando entramos aquí o gran debate que tiña este Concello, digo a nivel social, non digo unha chorrada, era que o GES, o Grumir, non tiña un simple camión de bombeiros para atender un lume nas casas das persoas. Unha vila de 5.000 habitantes, daquelas sí que era de 5.000 de máis. E algúns tuvemos que pelexarnos para eso. E non é que nos pelexáramos, é que despois chegou o PP e non lo levou para a mancomunidade cando algúns, por certo, sei o que é falar co señor presidente Rueda daquelas moitas veces, estuvemos durante máis de 5 ou 6 meses dotando un camión que despois literalmente nos roubaron. Entonces, son cousas que recordo non por nada, sino porque se a veces non somos capaces como gobernos responsables de entendernos, mal vamos a ser capaces de facer cousas como estas. E digo isto porque a Diputación, sí que é verdade, e hai que dicilo, a mí me gusta dicilo todo, a Diputación é verdade que colabora na financiación dos GES, que antes non cofinanciaban. Pero é certo que o fai casi imposto, e eso sabe César o que estou dicindo, como fai, por exemplo, co SAF, porque a Xunta de Galicia, o seu partido, se pasa por el forro o que teñen que facer os concellos, e os servicios básicos que teñen que atender os concellos. O SAF é un deles, por exemplo, o Servicio de Atención a Domicilio, e este é outro importantísimo. Por que digo que o pasan? Porque cando vemos a financiación é realmente escasa. E isto é unha realidade. E logo nos atopamos que os propios traballadores entran nunha contradición que nun concello ganan unha serie de cartos e noutra ganan outro. Por qué? Porque a mellor o concello que pode máis, pois a mellor lle fai un convenio específico para ese concello, como poderíamos haber feito nós. E iso que implica que hoxe en día, cando algúns entramos aquí, a maioría dos traballadores foran de aquí, bueno, hai outras connotacións, pero hai moitos traballadores que andan cambiando de lugar, non? Por iso que as emergencias son fundamentais. Eu sei o que é leválas durante moitos anos e para min é un tema básico deste Concello, porque ao final nadie nos recordamos hasta que pasa algo, non? E aquí se teñen acometido moitísimas actuacións que ahora serían moi longas de enumerar, pero que son moi importantes, porque no casco histórico, por poñer só algún exemplo, ahora falaba Xurxo de unha, pero como esas moitas, e non só neste Concello, nas Pozas de Melón, como ese rapaz, nin che conto o que teñen salvado. Entonces, ao final, isto non se trata dunha cuestión de cuantía nin de números, se trata dun servicio. Tamén é verdade que o Concello ten que facer os seus deberes, porque anteriormente se fixo unha ordenanza, isto a colación do que decían os dous grupos propoñentes, que hoxe tamén repercute nos GES, que é que lle poidamos cobrar as aseguradoras que ganan un montón de cartos, xa non digamos na pandemia, que non había un accidente por razóns obvias, pero le seguían nos cobrando seguros, verdad? Pois, ao final os GES se nutren, ahora en parte, deses cartos. Por qué? Porque lle cobramos as aseguradoras cando salimos a un accidente ou lle cobramos a unha aseguradora cando vamos a un incendio. Evidentemente están exentos os ciudadanos cando non teñen seguro, que para eso é un servicio público. Pero eso temos que facer. E cando non ten que facer? Os concellos, os grupos, e aqueles que volvo a incidir, lle teñen que poñer cabeza ás cousas cando se está aquí. Non vale solo para chegar a ganar, non vale solo ir, neso sí que comparto contigo, Xurxo, non vale solo ir cando son as eleccións a decir que van a chegar aquí millóns e moreas. Non, porque ora a verdad, a realidade é esa, a que decía a miña compañeira. 50.000 euros dunha modificación na Diputación. Bueno, eso eu sei por qué, non vou entrar neso. Non vou entrar neso, porque todo o mundo que nos dedicamos á política sabemos o que acontece nese eido. Ahora, temos que buscar a fórmula para que estas cousas vayan adiante. Por iso que a nós nos parece ben as mocións, e máis, eu diría incluso máis, si se busca un consenso, isto digo
tamén porque outro día algún grupo, porque a oposición fala tamén para axudar moitas veces ao goberno, como fixemos no anterior pleno, que tamén o teñen que saber os ciudadanos. Hai unha cuestión que saliu adiante, porque se a oposición non chegamos a falar e non poñemos de acordo, o goberno non o hubiera feito. Pero digo, non pode ser que outro día veña aquí unha xornada de protección civil e que, cando un era alcalde, haxe unha fotografía no atrio de Santo Domingo donde participa non só o goberno, sino toda a oposición, sino que despois hai o mesmo acto, aínda que xa sei que despois foron comer a Cortegada, que tamén está ben, pero que sexa unhas xornadas de protección civil en Ribadavia e a oposición non está invitada, señor alcalde. Non pode ser. Vostede participou cando eu era alcalde. Eu nas súas non podo participar, por a simple feito de que non se nos invita. Entonces, creo que ao mellor vostedes o fixeron por o descoñecemento ou por non sei o que. Pero, dende logo, non poden ocurrir esas cousas. Por que? Porque o goberno do Estado está representado en protección civil e tamén pode aportar fondos para este tipo de cuestións. E, de feito, se aporta. E se vostedes non fan eso, están sendo un mal goberno. E eu volvo a insistir, non son un bo goberno. Porque un goberno que non cuida a oposición non é un bo goberno, aínda que teña maioría absoluta. E iso é algo que yo digo porque esas fotos se poden demostrar. Vostede estaba, bueno, non sei se pero vostedes estaban nese tipo de actos e nós non podemos estar porque non se nos invita. E todo iso fai conxunto de pobo. E se entenden que non é así, mal vamos. Xa yo teño dito outras veces e vexo que non teño sorte ninguna porque non nos fan nin puñetero caso. Pero, en todo caso, nunca mellor dito, nós vamos a apoiar as mocións e, dende logo, tamén digo unha cousa, porque os meus compañeros non o están a decir. Pero eu sí que o podo decir, porque eu xa, como teño dito en moitas ocasións, a min me dá igual, non me xogo nada politicamente. Entonces, aínda que mo xogara, era así, e o sabe vostede tamén, que ao mellor se houbera sido como vostede, pois seguramente estaría no seu lugar, pero eu non teño esa capacidade de decir a todo que sí. Mire, o que hai que facer tamén, desde o noso punto de vista, é o seguinte: non se pode vir aquí a tomarse os plenos como se fora, eso, un trámite. Vostedes o fan. Cando lles interesa aprobar algo, ou cando teñen un conflito, o despachan en 0,50 segundos. Vostedes chegan aquí, aproban mocións, como antes aprobaron a da carretera, a de non sei que, non sei canto. Todo aproban. E dan unha sensación boísima de cara á cidadanía. Vostede é un gran alcalde, porque a todo o mundo lle dice o que quere oír. Pero isto non vai deso. As cousas son para aprobalas e despois poñelas en práctica. Entón, non vale que vostedes veñan aquí, o están asistindo aquí os veciños. Vostedes non entran en debates en nada, en absolutamente nada. Nos dan a razón a todo e nos dicen, le aprobamos todo. E así quedamos moi ben. Total, despois, como vostedes van a chegar e van a facer o que lle pete, isto non se vai a cumplir, o das estradas non se vai a cumplir, ou se se cumple, se cumplirá daquela maneira. E antes lle decía a miña compañera, home, nós somos quen, desde onde estamos, de decirlle ao goberno do Estado, oiga, se esta carretera está mala, e eu paso por ali e o vexo, como representante do goberno do Estado, teña vostede seguro que non chamo as brigadas do Estado para decirlle que non veñan aquí. E vostedes eso facían. E hai que decirlo alto e claro. Cando había aquí brigadas da Diputación, se chamaba para decir que non estuveran en Ribadavia. E iso podo decir e o podo acreditar. E iso non se fai. Entonces, vostedes teñen que colaborar coa oposición. Somos menos, sí, pero non somos moitos menos numéricamente dos que estamos aí fora. E representamos a casi tantos veciños ou máis como representan vostedes. Non se olvide deso. E creo que iso é importante para decilo e poñelo en valor. Por lo tanto, moción sí, pero feitos máis, porque levamos ano e medio, non un ano, que alguén dice un ano e medio de la nada. La nada. E eu recordo aquí que a nós, vostede, a los 2 meses nos exigía el todo. E iso non é xusto. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Que anda para o Grupo Popular. Sí, gracias.
bueno, como apuntaba o autor en este caso Brais, non é unha demanda nova, desgraciadamente. Sempre que veo a este pleno, sempre estuvemos todos de acordo en que era unha demanda totalmente necesaria, posto que é un servicio que para nós o consideramos prioritario. De feito, un dos compromisos cando entramos neste goberno foi que obviamente íbamos a facer todo o posible para conseguir unha base nova. Tamén se apuntou que levamos tempo traballando en eso, e é certo, como ben sabedes, levamos tempo traballando. Esperemos que pronto se vexan os resultados, polo tanto, obviamente non podemos facer outra cousa máis que votar a favor, nada máis. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche en primeiro lugar para Ribeiro en Común e despois... Ben, grazas. Reiterar, igual que na anterior moción, o agradecemento a todos os grupos porque salga aprobadas por unanimidade. Creo que é positivo dar esa imaxe de que para estas cousas polo menos nos unimos, pero sí que é necesario facer un par de apreciacións desde o noso punto de vista. Primeiro, é certo que se leva moito tempo demandando isto, pero tamén é certo que non vale calquer solución ao respecto. Isto para nós é fundamental. E volvemos a facer, non é por fastidiar, pero que creemos que isto o paga unilateralmente o Concello a través dun aluguer dunha nave que hai que mellorar e que despois hai que pagar anualmente o seu aluguer, nos parece injusto respecto a un servicio que non só dá servicio no noso municipio, insisto, o dixo antes moi ben Xurxo, e que dá servizo, o diciu tamén, un radio de acción dos máis grandes que teñen este tipo de grupos. Entonces, nos parece injusto, pero máis injusto nos parece cando vemos que estas administracións financian considerablemente estas infraestructuras. Entonces, se é para un ano ou dous, de maneira transitoria, alugar unha nave ou, o que decíamos antes, a xestión que fixo o anterior goberno de ubicalos na estación de buses, nunha parte da estación de buses, está ben, pero consideramos que hai que ser un pouco máis ambiciosos e, sobre todo, reivindicativos no que consideramos que é xusto. Si estamos todos de acordo, eu creo que non hai excusa para que non se faga. Nada máis e reiterar o agradecemento. Moitas grazas. Quenda de peche para o BNG. Gracias por apoiar a moción. Un par de cousas moi breves tamén. Unha reflexión, unha dúbida que igual pode aclarar o alcalde. Se a Diputación de Ourense paga naves nos concellos onde hai grupos de emerxencia supramunicipais, por que o Concello de Ribadavia paga dos cartos dos fondos propios o aluguer da nave dos GES que se vai a alquilar? Entonces, que decir, se a Diputación de Ourense paga a nave de Muiños, por exemplo, 800.000 euros, ben podía pagar o alugueiro da nave dos GES de Ribadavia. É unha reflexión, é unha idea que vos dou por se queredes pedirlle ese importe, para que non teña que satisfacer o importe íntegro Ribadavia. E incluso, poñerse de acordo cos 11 municipios restantes para facer un bote e pagar entre todos esa nave. Xa que presta servicio en todas partes. Pois, a segunda reflexión é que a colación do que dicía o Nacho, que nós sempre reivindicamos que vamos ter unha moción aquí para que se cumplan as mocións que se aproban, porque cantas mocións se levan aprobado aquí e prácticamente non se levou ningún a cabo. De feito, para o seguinte pleno vamos ter unha compilación de todas as mocións que se aprobaron e das que non se levaron a cabo, porque hai unha pila delas. Non vou falar de memoria ahora porque nos levaría moito tempo, pero unhas cuantas. Entón, aí sí que temos que compartir o que hizo Nacho de que non só é apoiar e dicir que sí, e pois non fazer absolutamente nada. Nos anunciamos que a partir de ahora vamos ir recordando cada pleno as mocións que aprobamos anteriormente para insistir en que se faga, porque eran cousas que se votastes a favor é porque eran moi importantes, porque vos considerastes que eran importantes. Entón, pois, un esforzo entre todos para levarlas a cabo. Ofrecemos a nosa mão, tendemos a nosa mão para presionar a Diputación, para presionar a Xunta e reclamar investimentos, porque realmente dá impresión de que conseguía máis cartos o PSOE e Ribeiro en Común, incluso o Bloque cando gobernaba en Ribadavia, conseguía máis inversións para Ribadavia que o goberno actual. Non sei, igual habría que facer algún traballo de recopilación de datos económicos, porque eu acordome que antes das eleccións de Ribadavia, que nos casi o criticamos tamén, que se asfaltaron varias rúas en Ribadavia antes das eleccións municipales. O sea, había cartos para cemento daquelas. Por que o PSOE pode conseguir cartos e o Partido Popular de Ribadavia non pode conseguir cartos para Ribadavia? Esa é unha dúda que a mellor había que resolver, había que sincerarse ante os veciños e poder decir por que o Concello de Ribadavia, o goberno de Ribadavia actual
non consigue inversións para Ribadavia. Ao mellor hai algún secreto por aí oculto, ten que ver con guerras internas do Partido Popular da provincia, pois estaría ben ser sinceros coa veciñanza que se lle prometeu moitas cousas e non se están cumplindo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, agradecemos os consellos e as suxerencias e tomamos nota delas. Vamos a pasar a votación. En primeiro lugar vamos a votar a moción de Ribeiro en Común. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Agora pasamos á votación da moción do BNG. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 12, que é moción do BNG a prol da reivindicación do 25 de novembro da necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para a atención ás vítimas de violencia machista. Señor secretario, por favor, lea. De acordo, nada, simplemente decir que cando entendo e no transcurso do debate se deduce que se vai aprobar por unanimidade, entendo que non é necesaria unha segunda quenda, pero en todo caso sabe que a pode pedir se a quere, que así o contempla o regulamento, non hai ningún problema. Señor secretario, por favor, lea os acordos. A Comisión de Política Social, na súa sesión de 24 de outubro de 2024, adoptou o seguinte ditame. Instar a Xunta a aprobar e dotar orzamentariamente un plan de reforzo dos recursos e persoal necesario para poder prestar atención precisa á saúde mental na sanidade pública e a atención e asistencia psicolóxica para vítimas de violencia como un servicio de atención primaria. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario para os centros de información a muller. Dotar de persoal público os futuros centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e garantir a prestación deste servicio dende o sistema público de saúde con cadros de persoal suficiente para garantizar a atención presencial. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego. Resérvase para pleno Partido Popular. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Quenda para o BNG. Ben, esta moción xa se presentou por parte do BNG casi todos os anos por estas datas. E para nós é unha data importante. Penso que teríamos que reflexionar todos e todas co que está acontecendo todos os días, non é só o 25N, que a veces parece que se queda como un día para reivindicar nos concellos, para sacar pancartas, para ler manifestos, pero a veces que os contidos chegan a quedarse en baleiro. Isto seguro que vou a mencionar, seguro que os meus compañeros historiadores o saben mellor, pero pensamos que a primeira reivindicación que se fixo, ou creo que teño ese dato, que ven desde o 17 de decembro de 1971, cando se fixo unha conmemoración polo asesinato de tres irmáns, as irmáns Mirabel, que foron se mandou que se asesinaran o Trujillo por oporse ao seu réximen. Isto é unha tristeza que a día de hoxe seguimos sufrindo porque está demostrado que hasta un 70% das mulleres experimentan violencia no transcurso da súa vida, un 70%. O problema máis importante, para min, un dos problemas máis importantes na vida das mulleres, da nosa sociedade, que a veces se trata de, o que acabo de decir, de banalizar e incluso de normalizar, no lugar de escandalizar, porque para nós isto ten que ser un escándalo. Recentemente, estánse facendo incluso películas, saliu o caso recente de Nevenka, donde eu non tuve todavía a ocasión de vela, así que quero ver, donde os compañeiros propios de partido se poñen en contra dela. Entonces, exactamente, ela era concelleira,
os compañeiros se pon en contra dela. Temos datos, temos estadísticas desde o ano 2003, onde se computan máis de 70 mulleres asasinadas en Galiza. No que vai de 2024, pois xa, desgraciadamente, temos que contar con 3 feminicidios. E non podemos permitir que estas cifras sigan subindo, senón que penso que desde unha forma responsable, colectiva, institucional e social hai que protexer os dereitos humanos e a vida das mulleres. Si que hai algún avance. En Galiza, de feito, contamos cunha lei pionera do 27 de xullo, é unha lei galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, pero, sin embargo, hai aspectos desta lei que siguen sin cumplirse. Tamén un destes aspectos é o da atención psicolóxica, absolutamente fundamental nestes casos, para que as víctimas poidan romper con esa espiral de violencia e, sobre todo, para que se recuperen. Entón, o 25 de novembro, imos a homenaxear as mulleres e colectivos grazas a quen a violencia machista está no centro do debate político, cada vez máis, por desgraza, e comprometéndonos, sobre todo, con máis avances nesta loita, e, como sempre decimos, desde o BNG queda moito por desbrozar e queda moito por facer neste senso. Esperemos que os grupos tamén se unan a esta reivindicación. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para Ribeiro en Común? Pois suscribir a moción, nos anunciamos en comisións que íbamos a votar a favor e así vai a ser. Efectivamente, concordo con Maite, a loita contra a violencia de xénero está hoxe máis en boga que nunca, e o está grazas ao movimento feminista, non a ninguén máis, grazas ao movimento feminista e grazas aos avances que impulsa e obriga a toda a sociedade e arrastra a esas posicións. Porque se non fora por eses progresos e esa loita do movimento feminista, a día de hoxe seguramente estaríamos como fai 50 anos no Estado español. En todo caso, os que estamos nas institucións, ademais de celebrar e apoiar este tipo de mocións, celebrar días internacionais e demais, creo que sempre estamos obrigados a reivindicar que os gobernos é a forma que teñen de traballar a favor destas reivindicacións é a través de dúas cousas, dos orzamentos e do DOGA, no caso de Galicia, non? E no caso de Galicia, recentemente, en 2024, o dixen en comisión respecto a esta moción, que ha votado un pouco en falta, pero creo que estou totalmente de acordo, creo que o Bloque está totalmente de acordo, así creo o ten mencionado no Parlamento. Máis de 30 entidades e colectivos feministas criticaron a Rueda, ao goberno novo de Rueda, por suprimir a Secretaría Xeral de Igualdade e reducila a unha simple Dirección Xeral. Reducila e, evidentemente, valeirala de contido, de competencias e de orzamento. E justamente isto é o que non hai que facer, desde o noso punto de vista. E justamente eu creo que os grupos debería ser unánime, igual que o foi no seu día o terrorismo de ETA, prácticamente unánime. Creo que o terrorismo machista debería gozar das mesmas medidas de excepción que o Estado español para ese terrorismo sí puxo enriba da mesa, incluso algunhas cousas que non debeu facer e outras que evidentemente eran comprensibles e, sin embargo, para este problema non o está abordando da mesma maneira. Este comportamento da Xunta creo que é grave. Se o denuncian máis de 30 colectivos é por algo, non é para facer política, como moitas veces se lle acusa o feminismo. E quero poñer tamén en valor a honestidade do feminismo se demostrou recentemente cando tamén destapou o que está en todos os medios, ou estaba en todos os medios recentemente, como é o caso Errejón. Aí se ve a coherencia e honestidade que dá igual de que partidos esas. É dicir, é un problema tan grave que evidentemente afecta a toda a sociedade que nos educamos nos valores patriarcais. Isto non cabe ninguna dúbida.
Ninguén pode tirar a pedra do que este libre de ter sido educado nesta sociedade. Ninguén pode dicir que todos os dun partido ou todos os do outro son maltratadores potenciais, nin todos os homes, tampouco é certo. Pero que as institucións teñen que poñer, teñen que facerlle máis caso ao movimento feminista, teñen que apoiar máis as súas reivindicacións, teñen que criticar menos as súas reivindicacións e teñen que actuar en consecuencia. E o digo porque o caso Rejón foi moi coñecido, pero que hai outros casos, o de Nevenca ahora tamén, pero que hai moitas Nevencas a día de hoxe. E se un home que está en política e que ten todos os centros da atención con focos se comporta como se comportou o Rejón, como se comportarán outros homes se se están comportando e o estamos vendo coa solución vergonzosa de Murcia? Eso foi terrible. Este é o motivo de que, evidentemente, esta moción do BNG e estas reivindicacións son máis necesarias que nunca. E é incomprensible como as administracións que teñen esa competencia, non falo do Concello de Ribadavia, que podría facer máis, é certo, pero non é o caso, senón a Xunta de Galicia, non se toma este problema en serio. E, insisto, non é facer, como se nos acusa moitas veces por parte da dereita, política con estas cousas. E que a política é justamente iso, orzamentos e doga, o boletín oficial. Isto é a política. E se non hai ese respaldo, estamos facendo, con todos os respetos, un paripé dun día internacional puntual, quedar ben e pouco máis. E o problema, de verdade, é tan grande e os números de mortas están en riba da mesa que se chegan a ser guardias civiles, ou chegan a ser abogados, ou chegan a ser políticos, ou chegan a ser concelleiros, causaría un malestar enorme, causaría, eu creo que os administracións responderían con maior contundencia que, claro, evidentemente, se só son mulleres. Nada máis, grazas. Moi ben, moitas grazas. Que anda para o Grupo Socialista? Ben, pois o Partido Socialista cremos que o 25N é máis que unha data sinalada na que sacar a bandeira ao balcón. Hai que pôr máis recursos e medidas para dar protección ás víctimas e tamén para apoiar as reivindicacións. Estamos a ver como a sociedade está a mudar no que se normaliza e se nega a violencia de xénero e os asasinatos machistas. En parte é por culpa tamén de partidos políticos, partidos que entran en política como Vox, que influen negativamente e cada vez máis en persoas ben novas. O caso Rejón é unha nova de actualidade que moitos poñen en dúbida e cuestionan ou din por que non denunciaron antes. As denuncias das vítimas non deben ir acompañadas de de silencios, e as cuestionan. As persoas necesitan os seus tempos, as mulleres víctimas necesitan os seus tempos e sentirse apoiadas no momento que denuncian e non sentirse presionadas para que retiren unha denuncia. O foco, curiosamente, sempre se pon sobre a víctima e nunca sobre o agresor. Polo tanto, decir que estamos totalmente a favor desta moción, que queda moita pedagogía por facer, por desgraza. Desde o PSOE sempre apoiaremos e reivindicaremos e pediremos sempre máis recursos para este tipo de situacións. Moi ben, moitas grazas. Que anda para o Grupo Popular? Gracias. Nos imos apoiar tamén a moción, obviamente, non? Lamentablemente é un problema que existe, que está aí, e, polo tanto, todo o que se faga para intentar remedialo, benvido sea. Non vou entrar en máis debate, porque, obviamente, non o ten, nin nada que se lle parezca. Simplemente, decir que vamos a votar a favor e nada máis. Moi ben, grazas. Quenda de peche para o BNG. Pois agradecer os apuntes e as explicacións que deron os compañeiros dos grupos. Efectivamente, o movimento feminista e os avances nesta loita son en gran parte debido a ese movimento. Como xa dixen, ten que ser unha prioridade política, social e institucional o que se faga.
Comparto totalmente que a violencia machista é consecuencia dun sistema de dominación social contra a muller, que é o patriarcado, comparto totalmente, e tamén, como dixo a compañeira, que efectivamente hai que escoitar as mulleres que fan as denuncias e, sobre todo, creelas. Non parece que hai que chegar ou que se chegue terriblemente a que te asesinen para que alguén te escoite e que che faga caso. Penso que desde o momento hai que estar aí apoiando e, sobre todo, partindo da base de que esa persoa está dicindo a verdade. Na moción tamén se menciona outro aspecto que é reforzar eses recursos de proximidade, como son os centros de información á muller, que tamén son importantes, onde se poida sentir apoiada, escoitada e, sobre todo, animada a que non recúe, que iso é o que me parece máis importante. Gracias a todos. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto 13, mocións de urxencia. Non sei se hai algunha moción de urxencia. Non hai. Grazas. Pois pasamos ao punto 14, rogos e preguntas, que agora pois vamos a aproveitar a ocasión, como xa sabían os grupos, para a intervención de Roberto Pascual, que solicitara tamén, como dentro de parte do Regulamento de Participación Cidadá, intervir no Pleno Municipal pois para facer balance dos seus anos como director da mostra tamén e bueno, pois, dirixirse ao plenario. Así que, Roberto, toma asiento, por favor, aquí, e tú a palabra. Séntate aí nesa... Ou aí mesmo, exacto. Sí. Bueno, pois nada, Roberto, sen máis, douche a palabra despois, entendo que cada un dos grupos pois quereremos tamén dirixirnos a ti, evidentemente, pero en primeiro lugar, pois, grazas e tes a palabra. Ben, pois, moi boa noite, moitas grazas en primeiro lugar ao alcalde, César, por me permitires intervir, facer balance brevemente, necesariamente breve neste pleno, ante toda a corporación municipal, todos os representantes dos veciños e veciñas de Ribadavia, como director saínte da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, a petición propia e co compromiso, como sempre, de axuda e xenerosa entrega para que a MIT sega sendo un referente actualizado da cultura acorde á exixencia profesional dos novos tempos. Ribadavia foi e seguirá sendo territorio de oportunidades e eu aquí estarei sempre para colaborar polo ben común da MIT e polo ben común de Ribadavia. En xaneiro de 2009 accedín á dirección da MIT de Ribadavia, tiña 27 anos e a experiencia do Teatro Universitario da Xestión Cultural de 2 anos como lector de galego na Universidade Complutense de Madrid, en fin, a escasa experiencia que pode ter un mozo, porque era moi mozo, nesa idade na que me incorporei como director. Nun breve período de tempo tería que preparar a 25 edición dun festival central e paradigmático para a cultura galega. Era todo un reto. E a aposta era un reto e agradezo infinitamente a quen fixo posible naquela altura Anxo Collarte, mais tamén a axuda era escasa e seguramente o desexo de que todo fracasase por parte de quen non querería mudar moitos marcos tamén. Non éramos inocentes. As mudanzas foron tranquilas, progresivas e estratégicas e a 25 edición serviu de celebración, de transición e de merecida homenaxe a todo un legado histórico da xente que traballou pola Mostra de Ribadavia. Mocidade non é incompatible, así se viu, co respeto e sentido de responsabilidade e de rigor no seo dunha institución emblemática como é a MIT. Mocidade era firmeza e persistencia. Editouse un libro en colaboración coa Sociedade Estatal de Conmemoraciones Culturales, abriuse unha colección para textos do Premio Abrente na editorial Difusora e mesturouse o novo con referentes anteriores da historia propia do festival, como aquel simbólico e multitudinario espectáculo inaugural de la Fura dels Baus, compañía moi vinculada cos inicios da MIT nos anos 80. Pero tamén se foron dando algunhas pistas da nova aposta
mesa da dirección artística. A apertura internacional foi estratégica. O traballo de referentes da escena europea, como a Rob Tannion de DBH, a portuguesa Beatriz Batarda, o actor inglés Will King ou o espectáculo franco-coreano de circo contemporáneo Blick xa estiveron presentes nesa primeira edición. Tamén a aposta pola estabilidade e a sustentabilidade. Decidimos animar a Cándido Pazó para que recuperase e presentase aquí en Ribadavia a Piragua, un dos seus textos máis celebrados. E emprendéronse accións diplomáticas moi importantes que lle deron a MIT o maior orzamento da súa época, nunha época de crise e recortes moi grandes. Non esquezamos que era o ano 2009. O ano seguinte, no 2010, co apoio de todas as institucións públicas, que non estivesen todas, era unha anomalía incomprensible, por iso decidín solicitar e reunirme persoalmente coa Deputación de Ourense e mellorar sustancialmente o proxecto do INAEM para que todas as administracións públicas estivesen presentes participando da MIT de Ribadavia ata o día de hoxe. Sumáronse liñas de financiamento do Iberescena, do Ministerio de Igualdade, do Instituto Polaco de Cultura, do Instituto Camões, do Europa Creativa, espectáculos sobretitulados do polaco e co tempo do inglés, do francés, do lituano, do italiano ou a primeira de moitas das coproducións do festival. Fomos pioneiros en moitas iniciativas que despois nos copiaron e que nos copien, pois tamén foi un orgullo. O camiño da transversalidade, da mediación, da xeración de pensamento universitario tamén e de debate arredor da escena e da mirada multicultural estaba en marcha. Un festival solvente e sostido con axudas externas dos poucos proxectos que, aínda que con esta envergadura, coa envergadura da MIT, non lle producise case ningún esforzo económico ao Concello de Ribadavia. Ao contrario, sempre foi un estímulo económico en termos absolutos e relativos dende 2009 ata o 2024, por certo, o ano de maior recadación de vendas de entradas, sen subir nunca o seu, dende o meu punto de vista, moi modesto prezo público. A progresividade e a solvencia son unha rotunda evidencia da MIT. En xaneiro de 2025 haberá unha nova dirección artística. 16 anos despois dos meus primeiros pasos, sinto que se cumpriron obxectivos e conviccións. Unha parte da xente sorprendeuse da decisión da miña renuncia. En calquera caso, era unha renuncia planificada dende hai un par de anos, sobre todo para transmitir non só a solidez do festival, senón tamén unha visión dos dereitos culturais e do sentido democrático da ocupación dun posto de responsabilidade pública como este, que non debe alongarse nin parasitarse se se asume honestamente ese verdadeiro sentido democrático. Legar o rumbo nun momento esplendoroso, como se puido ler e escoitar, non digo eu isto de esplendoroso, sería demasiado arrogante, despois da recuperación pandémica, pode ir a contracorrente do común, pero eu son, e os que me coñecedes sabédelo ben, profundamente defensor dos actos de carga ética e de carga simbólica. Os titulares, a fama, os lemas son efémeros. Os actos son rotundos. Decidín anunciar a miña saída despois de clausurar a 40ª edición cunha coprodución da dramaturga Esther Carrodeguas, a quen o festival acompañou dende o nacemento da súa compañía coa estrea do Premio Abrente Boaxa e Carmín ata esta coprodución co Centro Dramático Nacional, xestada nunha residencia previa aquí en Ribadavia, en 2023, o exitoso espectáculo Iribarne. Foi un acto profundamente fermoso. Foi un agasallo da vida. Quen estivo ali, puido sentilo. Acompañar, comprometerse, soster, promover, cooperar, apostar, incidir, coidar, recoñecer, protexer, expandir e divulgar foron algunhas das tarefas que sempre tiven na fronte das miñas accións e decisións ao longo destes anos. Rematar así tamén foi un acto moi pensado e, en parte, tamén teño que dicilo, unha decisión colectiva. Dun xeneroso equipo que se foi construindo tamén estes anos coa mesma entrega e vocación de servizo público. Coordinar equipos, establecer unha estrutura permanente e profesional desde a dirección técnica ata a produción foi unha tarefa demorada, de formiga,
meditada, en tanto que un dos selos de identidade do festival é a súa dimensión popular, con equipos e artistas de excelencia profesional en armónica convivencia coa acción voluntaria e do entregado persoal do propio Concello de Ribadavia. A todos eles, a todas elas, quero agradecer a aposta e o compromiso por facer da MIT un exemplo de hospitalidade e de xestión recoñecida co Premio Adolfo Marsillac ata o Premio da Cultura Galega da Xunta de Galicia. A Fran, a Bea, a Ainhoa, a Blanca, a Teresa, a Iván, Sonia, Vicente, Rafa, Manu, Chacoto, persoal do GES, concelleiros e concelleiras de Cultura, alcaldes, alcaldesa, e tamén os profesionais e veciños e veciñas de Ribadavia, e a xente de fora de Ribadavia implicados tamén, profesionais como a Sheila, Miguel, Xacobo, Diego, Raquel, en fin, unha gran familia, xunto coa grande cantidade de voluntarios, o crecente número de abonados e visitantes que en parte quedará para o recordo no documental Non vale parar. Un equipo que desexo poida continuar na senda dos mesmos valores, pero xa con outro condutor ou condutora á fronte. O traballo da dirección artística, como teño afirmado en moitas aulas e entrevistas, é o deseño estruturado dunha experiencia comunitaria. Un traballo de escoita, un traballo de observación constante, para promover situacións de emoción e reflexión trascendente. Cambiar pesimismo por crítica e resignación por vínculos. É o deseño dun camiño posible, dunha mirada poliédrica pero coherente, baixo o desexo da inclusión de moitas miradas con diferentes ritmos e con diferentes expectativas. Non é encher un calendario con eventos, non é facer por facer. É o dereito que se garante grazas aos dispositivos que se poñen en marcha, para que a pluralidade de estilos culturais nos permitan ler unha postura clara fronte á vida, fronte á realidade do mundo, sen equidistancias, fronte ás desigualdades, fronte aos desexos, ás veces reprimidos, e fronte a certos relatos pouco claros ou directamente falsos, fake, dos feitos nunha sociedade hiperestimulada e coa crenza de estar moi ben informada. A dirección artística pode contribuir a mellorar o sistema de valores dunha comunidade e que esta sexa máis tolerante á innovación de linguaxes artísticas e, polo tanto, máis exixente. A calidade artística e técnica expandida por parroquias e novas localizacións medrou para unha crecente cantidade de público e veciños e veciñas en lugares fermosos da nosa contorna, da que nos debimos sentir moi orgullosos. Miradoiros na beira do río ou en paisaxes acordes co ton do espectáculo e do tipo de encontro que propón a temática e o tratamento da peza. De Francelos a Franqueirán, da Veronza a Sampaio. Pero as redes e a chamada a mirada externa tamén é importante. Reflexionamos moito sobre o sentido de periferia. Chamamos a atención, experimentamos esa mirada e quixemos intervir no relativismo do concepto. Un festival que foi definido como o Aviñón galego por Raquel Vidales no periódico El País. Con certo rubor, teño que confesar. O festival era escasamente coñecido e recoñecido en 2009, sen redes de colaboración con institucións homólogas e afinidades artísticas con outras institucións culturais de Portugal, de España e Latinoamérica. Ser coñecida, pero sobre todo recoñecida a MIT como valor fora das lexítimas e ás veces inoportunas opinións de bar. Fora de certas estrategias partidistas ou demostracións autoritarias froito de complexos ou intereses alleos, dende logo, a unha mostra que se entende como patrimonio vivo e patrimonio colectivo. A MIT sempre estivo á marxe de tendencias, modas e estilos tamén, estilos políticos de temporada. A súa política sempre foi a liberdade, os dereitos e o rigor. Non quixemos tampouco sumar por sumar, crecer por crecer, encher con palla ou botar por fora. Non todo vale. O valor e a calidade sostense na resistencia da acción convencida do detalle,
da exixencia que non sucumbe ás palabras bonitas sen fondo de accións rotundas, esforzadas, de innovación, de alternativa á visión turística masificadora, fuxindo da apatía, da inercia e da servidume burocrática. A banalidade do mal, en palabras da filósofa Hannah Arendt. Pola contra, nos decidimos apostar pola Ribadavia sincera, pola Ribadavia experta, exixente, vibrante, diversificar, experimentar, abrir, arriscar, sen privilexios nin imposturas. Houbo coberturas de divulgación diversa da MIT máis alá ou lonxe da propaganda. O noso compromiso non era coa competitividade, coa insolidaridade ou co egoísmo. Os que facemos e fixemos a MIT conxugamos outros verbos que teñen que ver coas colaboracións e cos cruzamentos, con entidades de cultura de proximidade como Artificial, a Lira, Teatro do Vilar, o Club Artístico, a Festa da Historia ou a Aula Municipal de Teatro que a tan altas cotas de profesionalidade e valor levou a actriz e veciña Rosa Puga e que tanto lamento non continúe. Ou con propostas de actividades que traspasan a temporalidade do evento e da propia MIT no mes de xullo con organismos como o Consello da Cultura Galega, Acción Cultural Española ou a Secretaría Xeral de Política Lingüística, mesmo premios, congresos, como materiais valiosos como a publicación na editorial Galaxia nos 40 anos daquela Abrente de textos inéditos daquelas xornadas e concursos teatrais de Abrente dos anos 70. En conclusión, a práctica, que é o verdadeiramente rotundo, as palabras levan ao vento, con moita observación e ambición por incorporar a dimensión profesional da xestión cultural dende Ribadavia, dende aquí. O que levaba funcionando en prestixiosas institucións artísticas de países con moi longa tradición cultural, así como a nosa propia experiencia, foron alimentando o deber e a defensa da dirección artística deste perfil profesional estable, necesario e digno. Reivindico este perfil profesional e espero que así siga sendo no futuro. Unha tarefa digna e recoñecida, profesional, non precaria, para que siga aportando, porque a MIT aporta moito. Sitúanos en moitos mapas, estimula a sociedade, non só a uns escollidos, aporta e apórtanos a todos e a todas, aínda que non o vexamos ou non queiramos velo. Aporta no curto e no medio prazo. Aporta dentro e aporta fora. Aporta no económico e noutros valores esenciais e conviccións democráticas. Todo se pode construir, todo, con esforzo e con constancia, con profesionalidade, con respeto, con elegancia. Todo se pode cambiar, todo se pode mellorar, pouco se pode inventar. Hai moitas cousas xa inventadas, pero si acomodar, evolucionar, pero tamén, lamentablemente, todo se pode destruir. Hai, desgraciadamente, moitos exemplos e formas de destrucción de bens comuns, algúns moi cercanos. Proxectos que non continúan, proxectos coidados por tantas mans. Non todo é igual. O profesional non é igual que o afeccionado e o rigor non é o mesmo que a banalidade. Destruir é fácil, sinxelo e barato. Por iso remato desexando e comprometéndome a colaborar sempre no futuro exixente e profesional deste baluarte cultural que ten Ribadavia. Tamén coas futuras direccións artísticas da MIT. Punto medio, punto clave para seguirmos avanzando na calidade do asunto público, na igualdade entre as persoas, no estímulo social e económico do noso territorio e nos dereitos culturais de toda a xente. Remato dicindo que foi un orgullo traballar nun servizo público durante 16 anos para unha Ribadavia e unha cultura galega mellor. Grazas a todos e a todas.
Roberto, si queres continuar aí, porque eu supoño que os grupos se quererán dirixir a ti, entón creo que sería bo que permaneceses aí. Grazas, moitas grazas por as túas palabras. Vamos, os grupos, unha breve intervención para dirixirnos a Roberto. Grazas. Agradeces, alcalde. Sí, eu teña pensado no turno de robos e preguntas e se agradece ter a Roberto ao lado. A verdade é que é bastante emocionante, a verdade, é un percorrido importante, moi emotivo, eu creo, e sobre todo moi honesto, que eu creo que son as dúas características que te definen, non? Eu creo que todos vai a ser unánime, sí que experimentamos todos a medida que medrábamos esa mellora da MIT, e sobre todo esa identificación das novas xeracións que eu creo que é o teu principal, deixas moita, unha pegada inconmensurable. Pero si unhas delas eu creo que esa de atraer as novas xeracións a identificarse ca MIT, e eu creo que iso é o maior valor e o garante de futuro que ten o teatro en Ribadavia, máis alá de outras decisións que evidentemente nos non podemos compartir. Creo que por moito que se actúe mal por parte das administracións, a sociedade vai a seguir a manter a chama do teatro en Ribadavia, e evidentemente cando as administracións reman nese sentido, como foi o teu caso, pois evidentemente se chegan a resultados que, como moi ben dixeches, se copian en outras partes, con moito máis orzamento, con moita máis capacidade, pero desde logo non con tanto amor. Co cal reiterar o agradecemento. Para nós, eu creo que para todo o plenario, eres xa un ribadaviense máis, e tivemos a gran sorte de terte de director, e espero que teñamos a sorte de continuar de veciño. Gracias. Bueno, a ver se a moción me deixa decirche cousas que xa xa teño dito moitas veces, pero que quero volver a decirchas. En primeiro lugar, sei que te vas porque queres, porque chegou o teu momento, como acabas de decir. Para nós non foi unha boa nova, pero entendemos. Tamén decirche que agora sei, e tamén sabe el, que quen apostou por ti sabe que mereceu a pena, ben o sabes, e sobre todo darche as gracias por o traballo tan grande, tan ben feito. Foi unha etapa, creo que moi satisfactoria para a mostra e para Ribadavia, aí está onde estamos situados. Gustaríame, que tamén xa o teño comentado con este goberno, que deras as túas propostas e se tiveran en conta para a nova etapa que teremos que recibir e, por suposto, o que veña, como digo eu, benvido será e terá unha oportunidade, dende logo, dende a nosa parte, terá a mão tendida, como xa deron a ti. E, se mo permites, vouche adicar o que ti eres para min. Para min ti eres un aprendizaxe, eres honestidade, eres humildade, eres compromiso, a ver se podo acabar, eres un dos irrepetibles, dos imprescindibles, e para min eres unha persona única, non só como profesional, sino como persoa. Deixas, como dixo Brais, unha forte pegada en Ribadavia, nos ribadavienses e nos corazóns de moita xente que hoxe está aquí. Grazas de corazón, Roberto. Nos queremos falar os dous como alcaldes que fomos, porque traballamos contigo. Nada, para min simplemente darche as grazas, como che comentei de forma privada, é que xa me contaxou Maite as vaguas, eu son moi de lágrima fácil. Como che comentei en privado, pois fun vendo os teus inicios, a tua evolución, cando eu entraba tamén en política, bueno, nada que decir, porque estás donde estás e puxeches a Ribadavia no lugar
que o puxeches no mapa, non só a nivel autonómico, senón estatal e internacional, e darche as gracias por todo o traballo e todo o aprendizaxe que tiven contigo personalmente. Grazas.
Moi ben, moitas grazas, Nacho. Bueno, pois agora tócame a min para pechar este turno e eu quero, en primeiro lugar, pois empezar co que dicía Brais, que eres un ribadaviense máis xa. Son moitos anos dando o mellor de ti no día a día, no teu traballo, pois para que nos, os demais, disfrutásemos. E nese sentido, a verdade é que eu quero facer tamén unha reflexión e falar xa dende o personal tamén para darche as grazas. Darche as grazas por facer doado algo que era moi complexo, que agora visto, se botamos a vista atrás, todo parece que era sinxelo e que era un camiño de rosas porque todo saiu moi ben. E a verdade é que hai que recoñecer que a túa dirección, os teus anos de dirección da Mostra Internacional de Teatro, como ben dixeches no teu balance, foron o impulso, uns anos de impulso definitivo para que esta mostra collese unha entidade xa que é pois o evento cultural referente de Galicia. Entón, eso é, por suposto, grazas ao traballo desenvolvido durante todos estes anos. Pero eu quero tamén, dicía antes, a nivel personal, darche as grazas, porque para unha persona, neste caso, falo desde a miña experiencia personal como alcalde, pois moitas veces nos concellos temos que tomar decisións complexas, o día a día ten momentos duros e, sin embargo, pois falar da mostra de teatro, manter reunións contigo, ver como iba funcionando todo, pois facía que todo fose moi fácil. Entonces era, digamos que, un problema menos para o goberno, non? É dicir, o teu traballo que desenvolvías na dirección da mostra de teatro, pois permitía que o goberno municipal, ou polo menos eso é na experiencia que eu tiven, pois non tivésemos que preocuparnos en absoluto polo funcionamento da MIT, porque todo rodaba solo e todo funcionaba a perfección. E iso para nós, dende logo, e para min a nivel personal, pois é digno de agradecer. Pero quero agradecer tamén todo este proceso final, non? Esta decisión, como ben dixeches que tomas de marchar, como todo isto se vai producindo e sucedendo no tempo, en todo momento que me ibas comentando pois os pasos que querías dar, falábamolo e comentábamolo, e eu creo que é de recoñecer, e tú na túa intervención ao inicio falabas de que o mellor pois cando chegas, e comentaba o Nacho tamén antes, nunha chegada pois nun momento ás veces as cousas poden ser complicadas, pero como todo se vai normalizando e co paso do tempo pois chegamos ata onde estamos. Pero eu quero tamén manifestar, para que o coñezan en xeral os veciños e veciñas de Ribadavia, como pola túa parte, dende o primeiro momento en que me comunicas esta decisión, sempre dixeches tamén que ti serías unha persona clave e activa no proceso de sucesión da Mostra Internacional de Teatro. E eu iso creo que é moito de agradecer, é moitísimo de agradecer, porque témolo falado en varias ocasións, e eu comentábache tamén que sería para min, como alcalde, pois imprescindible e fundamental que tú tuveses unha presenza activa en todo ese proceso, e dende logo pois a túa posta a disposición pois é algo que te honra e que todo o Concello de Ribadavia ten que agradecer, porque a verdade que demostra, pois dicía o Maite antes, que unha das palabras que te define é a de compromiso, e ti adquiriches hai 16 anos un compromiso con Ribadavia e coa Mostra Internacional de Teatro, que é un compromiso que non remata no momento no que se anuncia que deixas, ou no que anuncias que deixas a dirección, sino que o teu compromiso vai moito máis alá, ata o punto de que queres activamente participar, e nos pedimos tamén activamente que participes nese proceso de elección da nova dirección, porque ninguén mellor que a ti coñece o festival, ninguén mellor que a ti coñece as necesidades da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, e ninguén mellor que a ti pois pode tamén asesorarnos e axudarnos para que acertemos na decisión para a nova dirección da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia. Polo tanto, eu simplemente quería darche as grazas xa non só polo teu traballo, sino polo teu compromiso e pola túa disposición a continuar colaborando coa MIT, como ben dixeches na túa intervención, a túa disposición a continuar ano tras ano, dende logo, disfrutando da MIT tamén en Ribadavia, e dende logo o teu compromiso a continuar exercendo como a un ribadaviense máis. Así que moitísimas grazas, Roberto. Dende logo, todo o Concello de Ribadavia pois ten que ter en consideración, e en moi alta consideración, todo o traballo que desempeñaches durante estes anos para convertir a MIT no que hoxe é, e eu creo que co paso do tempo, se hoxe temos claro
porque o teu traballo e a túa labor é algo, como dicía Nacho antes, que vai a ser moi difícil de superar. Si todo temos claro, eu creo que co paso do tempo aínda valoraremos máis todo o que ocurriu nestes anos e teremos sempre un recordo moi especial para ti e sobre todo para o teu traballo tamén. Moitísimas grazas. Si queres ter unha última intervención para despedirte dos corporación e demais, pois adiante e despois continuamos co desenvolvemento ordinario da quenda de rol de rogos e preguntas. Moitas grazas. Bueno, agradezovos moitísimo o recoñecemento e o afecto. É o mesmo que percibo evidentemente pola rúa. E claro que sí, claro que me sinto un veciño de Ribadavia e un digno representante. Sempre fun embaixador e unha persoa tremendamente orgullosa de Ribadavia. Polo tanto, o compromiso está aí, por suposto, para colaborar e para axudar tamén e explicar, porque hai moitas cousas de intendencia interna que a nova dirección ten que saber, de subvencións, de xustificacións, cuestións moi técnicas e tamén cousas que están en marcha como colaboracións en coproduccións coa Fundación Manuel María e con outras institucións culturais, que será como unha carpeta de transición acorde ao que debe ser unha institución cultural digna e prestixiosa como é a MIT de Ribadavia. En ningún momento se me ocorre nin desaparecer nin non colaborar. Son unha persoa non só comprometida, son unha persoa apaixonada co potencial que aínda pode ter Ribadavia. O que eu fixen non foi máis que prender unha chama do que Ribadavia aínda pode seguir sendo como festival internacional que é, na rede de colaboracións que ten con outros como Almada, como Grec de Barcelona, onde non solamente a MIT ten axudas económicas, senón tamén aforros grazas a esas colaboracións. Tamén teño que dicir que ese amor, ese agradecemento, pois non ten por que contentar a todo o mundo, nin un lle ten por que caer ben a todo o mundo. Iso forma parte de calquera traballo que ten unha exposición pública. Agora sí, a honestidade, o rigor e a crenza no que fago, ese é o mellor baluarte de defensa dun traballo cuxo legado está pensado tamén para que sexa fácil, moi fácil, a persoa que veña continuar con el. Non querer caer... Non caerlle ben a todo o mundo tamén forma parte dun posicionamento claro. E eu creo que a MIT sempre tivo un posicionamento claro. Non partidista, pero sí claro a nivel ideolóxico. A cultura ten que ser transformadora. A cultura do entretemento polo entretemento é algo que acaba afogando as sociedades. E a MIT terá que seguir reivindicando que aquí este foi un territorio sempre de expansión das liberdades, da democracia e tamén da cultura como elemento e bandeira clara de cohesión social e de cohesión territorial. Niso tamén contribuín na implicación de que todo o mundo se respete, dende esa elegancia e dende esa solemnidade que ten que ter unha institución cultural. Para min foi un orgullo porque sinto que o social e o cultural ian da man e que non sexa así, pois eu creo que sería unha falta de respeto á identidade dun festival que tantas persoas en situacións tamén de moita dificultade intentaron levar a cabo. Eu fun un capítulo, espero que os capítulos futuros, coa miña colaboración sincera e total, sexan tamén moi frutíferos para que Ribadavia económica, social e culturalmente poida seguir medrando. O que facemos pode resultar moi fácil, moi doado. Demostrar iso, que todo é sinxelo e natural, iso tamén eu creo que é unha das tarefas imprescindibles á hora de seleccionar un perfil de xestión cultural.
Continuamos agora coa quenda de rogos e preguntas e, en primeiro lugar, ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, na realidade temos bastantes. Me gustaría deixar as importantes casi para o final. Son da área de cultura e creo que, dadas as circunstancias, buenas decir ao final. Primeiro, reiterar que siga habendo queixas veciñais respecto ao lecer nocturno. Interesámonos por esta cuestión no verao e se nos dixo que non había casi ninguna queixa, se nos chegou a decir en algunha ocasión que non había e a realidade é que a nós, o noso grupo, nos seus demais, se nos continúa a decir queixas veciñais do lecer nocturno, reiteradas ademais. Entonces, eu o que se pido, evidentemente, creo que nas sociedades todos debemos convivir. O lecer nocturno é necesario, é bo, pero debe convivir tamén co dereito ao descanso de veciños. E, sobre todo, facer cumplir a norma. Porque, senón, ao final, eu creo que co non facer por parte do goberno vai levar ao Concello a incurrir seguramente en denuncias contra o Concello. E o goberno debe saber proteger a institución, ao Concello como institución. Isto unha. Dúas, quedome coa frase de Roberto de que a cultura non debe ser solo entreter. Efectivamente, eu engadiría que debe ser enriquecer o espírito das persoas e dos veciños. E nese sentido, boto en falta máis información. Non quero volver ao tema, pero cando no anterior pleno, no mes pasado, só fai un mes, de aquel pleno protagonizado, se acaba de ir Rosa Puga, pola anterior directora da aula de teatro, aquí se dixo algunhas cousas que a nos preocupan. Primeiro, a mí me gustaría saber cal é o nivel de matrícula hoxe na aula de teatro. Polo que sei, me conteste o goberno, e me corrixa se non é así, pero polo que sei, máis da metade ou un tercio da matrícula que había antes. Me gustaría saber unha valoración, pero desde logo a nos parece grave, máis cando, como acabamos de despedir a Roberto, o teatro é algo máis que cultura e é algo máis que unha mera actividade de verao en Ribadavia, non? Todos nos gusta presumir, incluso o goberno e o alcalde, e creemos que isto foi un erro. Aínda así, nese pleno se dixeron cousas e se fixo saber que a Concelleira de Cultura dixeron as cousas en público, nun espazo público, atacando a propia aula de teatro, atacando a propia MIT e atacando tamén a outras asociacións. Se isto é así, nós o que pedimos unhas disculpas por parte da Concelleira de Cultura ao respecto. Como mínimo, aos aludidos que foron conscientes desa mal comportamento en público, insisto, en público. E se non é así, evidentemente, consideramos que como a cultura ten que ser algo máis co enriquecemento, o mellor o alcalde, ademais de deixar a vicepresidencia da Deputación, o mellor o que ten que asumir tamén a área de cultura, porque nos consideramos que é algo máis que festas e é algo máis que entretenimento, que tamén é necesario, insisto, tamén é necesario, pero a cultura é moito máis, como moi ben definiu agora Roberto. Preguntamos nas comisións polo tema de Presigueiro. Non sei se lle pasaron a noso rogo en comisións ao alcalde, se non o reitero, respecto a un posible despido dun traballador que estaba inmerso na concorrencia democrática e electoral da asociación. Nos gustaría saber co alcalde se nos pode dar información e, en última instancia, nos o que pedimos é que se interveña
por parte da alcaldía, que é a presidencia da Fundación Presigueiro, se interveña no conflicto, non sea un mero espectador mentras os veciños se pelean. Creemos que, evidentemente, ten que intermediar, ten que saber poñer consenso e, desde logo, chegar a un acordo entre os veciños, ou polo menos intentalo. O que non vale é mirar para outro lado ou cruzarse de brazos. Eso sí que, desde o noso punto de vista, non é para nada admisible. E unha cousa, nos gustaría tamén saber a estimación, se é posible, do que vai a custar, se vai adiante. Entendemos que se vai ir adiante coa relación de postos de traballo, con ese documento que se vai a aprobar, e nos gustaría saber que custe vai a ter para as arcas municipais. Entre outras cousas, porque moito falar de orzamentos e das cuantías do Concello, pero moito me temo que para pagar iso, o mellor sí que hai que subir outra vez as tasas. E creo que hai que empezar a ser honestos cos veciños. O de botarlle a culpa aos demais pode valer para un mes, 2 meses ou 3 meses. Pero unha vez tes competencias de goberno hai que asumilas e senón, evidentemente, como nos sempre preguntamos, para isto queríades gobernar. Consideramos que debe haber bastantes votantes decepcionados. En última instancia, reiteramos por última vez que se lle pida a Xunta que reforce o servizo de pediatría. Unha pregunta digo porque levo varios plenos preguntando cal foi o motivo porque en agosto faltou o servizo de pediatría. Derivaban aos nenos a Chou, a Ourense. Entón, bueno, queríamos saber, xa non fago a pregunta porque xa sei que o alcalde non o preguntou ni se interesou, pero sí pediría que se reforza, que o alcalde lle diga aos Sergas que reforce dunha vez o servizo de pediatría. Fundamentalmente porque xa me estou cheirando que en breve van a ser as vacacións, vai haber pontes, vai haber as vacacións de Nadal e outra vez vai a volver fallar como xa sucedeu o ano pasado. E reiterar unha cousa, pasou por ali o día da bici, estou falando do Paseo do Río, donde falaba Xurxo antes de, non sei de que país latinoamericano. Bueno, eu creo que o Paseo do Río nunca peor estivo. Eu entendo que se poida deixar pasar a época de chuvias, evidentemente, estou de acordo. Hai que xestionar ben os poucos recursos, pero xa antes da época de fortes de chuvias e de que volva a haber inundacións, eu pediría arranxos puntuais, porque hai fochancas que, evidentemente, xa comeza a ser grotescas, e, sobre todo, antes do período de chuvias, eu pediría que fagan interlocución coa Confederación, que é a súa obriga, a da Confederación, falo, e tamén, a través de medios municipais, que se retiren as polas e as árbores secas no leito do río, porque eu creo que, evidentemente non vou agora a compararme coa traxedia que están a vivir en Valencia, pero canto menos teña o caudal, e o sabemos por experiencia, canto máis faga, por exemplo, é unha labor do GES, pode facer dos árbores que están en perigo, e a labor da Confederación Hidrográfica é a que está xa no río tirada. Entonces, bueno, eu creo que se poden facer a través da colaboración as que están a punto de caer ou perigosas o GES e as que están xa no río, evidentemente, a Confederación. Eu creo que é a súa labor e creo que, bueno, vai a ter o goberno o apoio de todos os grupos se así o fai. E, bueno, isto é todo, desculpar a extensión, pero o tema de cultura para nós é fundamental e, bueno, reiterar o agradecemento a Roberto. Grazas. Ben, moitas grazas. Unha serie de cuestións. Vamos a ver, respecto dos robos tomamos nota. Nivel da matrícula do teatro pasarello, non teño agora mesmo o dato exacto, pero pasarello por escrito sin ningún problema. O que me comentaba sobre Presigueiro, non se preocupe que nos faremos o noso papel
e intentaremos que se resolva canto antes a cuestión da asociación. Respecto ao tema do traballador, se me permiten, por cuestións obvias e por razóns de que un traballador e unha persoa que ten dereito a súa intimidade, se quere falámolo fora do pleno, pero non vou a falar quería desas mencionalo cuestións porque aquí. me parece grave, non quero información, xa teño algunha e o podemos falar. Digo que era un feito sustancial para facer fincapé en que hai que intervir na cuestión. Por suposto, e coñezo desde o primeiro momento esta cuestión. En referencia a RPT, estamos, como ben di, a punto de rematar. Temos unha mesa de negociación o día 5, se non me equivoco, que será a última mesa de negociación cos sindicatos, e en principio debería quedar o documento listo, que terán coñecemento del unha vez que este aprobado, porque evidentemente ten que vir ao pleno, claro, tamén para ser aprobado, lóxicamente. Me refería ao custe económico, cal é a previsión de... Estamos, si me permite, digo yo, a partir do día 5, cando teñamos pechado, porque ainda había un período de alegacións e, bueno, estamos con esas cuestións, pero en principio nos agardamos ter xa o día 5 o tema pechado. Despois, nada, como dicía, tomamos nota dos rogos e nada máis, se hai algunha outra cuestión, pois se non la fai chegar por escrito, eu farille chegar por escrito a resposta a esta cuestión da aula de teatro, vale? Ben, gracias. Bueno, e unha última cousa, perdón, que se me olvidaba. Non quería ao mellor, pero creo que debo decilo, e eu quero aproveitar, bueno, vostede fixo unha alusión á Concelleira de Cultura e ao seu traballo e a unha cuestión que eu o que quero é facer, aproveitar esa alusión e esta ocasión para defender e recoñecer o traballo que está facendo a Concelleira de Cultura, que é un traballo, dende o meu punto de vista e onde o de todos os compañeiros e membros do goberno, un traballo moi bo, un traballo que hai que destacar, porque, por desgracia, e vostedes saben o que gobernaron, os recursos que manexa este Concello para a cultura son recursos pois bastante escasos, que ojalá tuésemos posibilidade de manexar moitísimos máis, pero eu creo que cos recursos que temos, o traballo que fai a Concelleira de Cultura para que haya programación cultural prácticamente permanente ao longo de todo o ano no Concello de Ribadavia, creo que se debe destacar. E eu, dende logo, pois opinións terá todo o mundo, moitas e diversas, sobre, dicía antes Roberto, afinidades persoais terémolas maiores ou menores uns con outros, pero dende logo eu creo, e así o afirmo e o manifesto en público, que o traballo da Concelleira de Cultura é intachable e ademais é de recoñecer e de valorar, e dende logo nos así o facemos e agradecemos, e ademais o traballo que desempeña día a día no Concello. Se me permite, non iba por aí, non era o turno de pregunta nin de rogo, ou podría facer así, ou podría facer unha valoración, se parecería pouco a que vostede dixo, pero respeto, e Ribeiro en Común sabe a dureza e a dificultade de xestionar a área de cultura neste municipio, sabe, eso teño claro, non iba por aí, eu iba en alusión a unha intervención en público da concelleira que foi desafortunada e que causou revuelo, que foi mencionado no pleno anterior, que nós nos interesamos que o que pasara e nos lo contaron. Me refería a iso, non sei se a vostede esas palabras e esa intervención da súa concelleira lle parece ben. Eu só me ceñía a ese episodio, non quero ahora abrir un debate sobre cada concelleiría, porque eu sei que esos debates ademais son infrutuosos, porque ao final o que hai que valorar é cada 4 anos. Eu falo desta cuestión puntual. Non sei se vostede está de acordo con esas palabras e creo que pedirle disculpas a eses colectivos é o que menos, ou como mínimo, se debe facer, nada máis. Moitas grazas. Benega. Non vai matizar esas palabras, entonces. Tranquilo. Varias cousas. En canto a... Nos queremos unir a esa pregunta sobre a aula de teatro, pero nos queríamos engadir, se nos pode pasar por escrito, a parte da matrícula que hai, o que se prevé recaudar con esa matrícula. Que podíamos facer nosos cálculos, pero se o fai a propia tesourería, pois moito mellor. Porque é posible que pase, e vámonos anticipar o futuro agora, é posible que pase que salga máis cara a aula de teatro agora que antes. Dices que sí, Miguel, pero eso é para facer un estudio.
Armar todo o que se armou aquí. No, eso cando reconoces que pode ser é que vai ser. É que vai ser. O sea, todo o que se armou aquí, desde febreiro ata hoxe, con reunións, con enfados, con xente aquí protestando, etc., para que agora se gaste máis na aula de teatro que como quería a xente antes. Isto vai ser curioso. Nós, evidentemente, se é así, vámonos decir. Entón, por favor, se nos pode pasar ese dato, pois moitas gracias. No mes de febreiro, aproximadamente, creo que foi, nos pediramos, bueno, aprobárase unha moción aquí sobre incluir ao Concello de Ribadavia nun plan sobre a mobilización de vivenda para alugueiros en concellos. Non sei se, bueno, sería aprobada esa moción, non sabemos se o Concello fixe unha xestión, porque nós temos amigos, vos imagino que tamén, que buscan vivenda, que non se atopa, entón era para saber se incluirá algo nese aspecto. Outra pregunta, no pasado pleno, nas pasadas comisións, oímos que se iba a cobrar por recollida de enseres. Non sabemos se isto é mentira, non digo que vaya a ser, é unha pregunta. Ou entendín eu mal, ou non sei, bueno, simplemente aclarar esa cousa. Tamén aí atrás, hai uns cuantos meses xa, viñera a Conselleira de Política Social, e aquí díxosenos que a residencia que iba a bo ritmo, a residencia de maiores, para saber se seguindo o bo ritmo, ou, bueno, para saber se se avanzou algo nese tema, porque é unha cousa que a xente que sí que lle pregunta, sí que ten, bueno, eso, ten inquietudes. Outra pregunta é que falouse a mellor en comisións, pero tampouco despistei, a mellor quería saber se se concretara algo os 50.000 euros que lle entrega a Diputación para proxectos, se é para algún proxecto en concreto, os cartos da Diputación que deu a... Entendes o que se preguntou? Eran aqueles que decías... Ah, vale, pois entonces retiro a pregunta, retiro esa pregunta. Nada máis, vai continuar máis, se permitides. O tema da vivenda, si estamos actuando, espero ter en breve noticias ao respecto desta cuestión, así como na residencia. A residencia para nós é unha prioridade absoluta, e seguimos mantendo. Eu estou seguro de que é unha prioridade. Era saber se avanzou algo. Pois sí. Perfecto. Estamos avanzando. Estamos trabajando en ello. Seguimos co compromiso claro de que eso sexa unha das prioridades deste mandato, por suposto. Perfecto, pois un rogo que añado aquí é que se nos informe dos avances que vai habendo antes de entrarnos por prensa, se é posible, se for tan amables, pois informarnos dos avances. Gracias. Bueno, sabemos que van comenzar ou xa comenzaron unhas obras na biblioteca que xa estaban anunciadas. Por certo, felicitar a biblioteca porque acaba de, fai pouco de recibir o premio María Moliner por fomentar a lectura, creo que xa o 8º. Entón, a nosa cuestión é, claro, ahora hai que, supónse que van durar bastante tempo, porque houve que recoller, ubicala en outro sitio, que vai ser molesto, porque eu sigo dicindo que a biblioteca, a Casa da Cultura é a Casa da Cultura, pero non é o mellor sitio onde está. Igual se podía reubicar noutra zoa, como é ali en Extramuros, naquele edificio, que ali xa houve unha pequena biblioteca, creo, e funcionaba no edificio que é de Xunta de Extramuros. Nos jubilados, sí. Vale, entonces supoño que é porque a subvención chegou e houve que esperar que chegara a subvención, porque tamén se pudo facer na época estival ou non? Non, vale, despois explicarmo. Vale, queríamos preguntar unha vez máis por a situación do noso polígono, non sei se queda algunha parcela da segunda fase, que sí que quedaba porque se puxo a disposición aquelas que non estaban ocupadas, ou que eran de xente que non as utilizaba, creo que fora así, e quedanos a terceira fase, que non sei se hai algún, se está bloqueada ou se falta algún informe que non se enviou ou que non chega a contestación por parte da Xunta ou eso. E despois tamén, xa para rematar, para non alongar moito máis isto, preguntar outra vez, que xa preguntamos reiteradas veces todos os grupos, Ponte da Bronza e campo de fútbol. Ahora debe estar o campo de fútbol perfecto, xa nadie se acorda. Oxalá que me digan que sí, que non ten ningún problema. Concello de Deportes, oxalá me diga que sí, que non ten ningún problema, porque vos sabedes o problema que se suscitara con isto en outras legislaturas. Para rematar, está ali a que vai ser a próxima concelleira, pois xa darlle a benvida, xa lle dixen, que
que para o próximo pleno supoño que xa nos acompañará aí, desearlle unha boa andadura e tamén unha boa ponte para todos que nos podemos considerar afortunados porque creo que por aquí imos ter un tempo bastante apacible comparado con outras comunidades. Grazas. Ben, moitas grazas. Nada, tomamos nota dos rogos e simplemente un par de cuestións que preguntaba respecto do parque empresarial, dicirlle que as parcelas das que falaba da primeira e segunda fase hai unhas delas que están pendientes da resolución dun recurso administrativo. Entón, en tanto non se resolve ese recurso, non van a sair outra vez a subasta, lóxicamente. Despois, a terceira fase, como ben sabe, eu creo que xa comentamos en outras ocasións no pleno, estás elaborando un estudo hidrolóxico para ver que parte se pode desenvolver da terceira fase, porque é probable que non se poida desenvolver completa. Vale? Despois, respecto á biblioteca, as obras da biblioteca, por que non se fixo durante o verán? Pois foi por unha cuestión simplemente de suministro. Como vostede sabe, se viu o expediente, este expediente e este convenio ten dúas partes. Ten unha parte que é un contrato, un pequeno, de feito, foi unha licitación en dous lotes, un lote de obra e un lote de suministro de material, que son as estanterías, mobiliario, vamos. Entón, o problema de suministro do mobiliario fixo que non puideran empezar as obras ata agora. En todo caso, nos creemos que probablemente estén rematadas antes de que remate este mes de novembro, porque o que é a obra en sí mesmo é relativamente rápida, despois é simplemente colocación de mobiliario e punto. Vale, entonces o escenario que manexamos é que antes do remate de novembro esa obra este rematada e a biblioteca este funcionando xa con normalidade outra vez. Agora, durante estes días se está facendo, utilizando outros espazos da Casa da Cultura para que a xente que vai estudar e demais poidan facelo ali. Ben, grupo... Perdón? O Ponte da Veronza estamos pendientes de resolver a situación que vostedes saben que existe ao respecto, e o campo de fútbol, eu, sinceramente, a día de hoxe eu non teño ningunha queixa, e vostedes sabe perfectamente que cando estamos nós no goberno, as queixas recibímolas nós, pero nós nunca formulamos ningún tipo de queixa ao anterior goberno sobre a situación do campo, porque así non se nos trasladaba. Si vostede sabe que hai algunha anomalía, pois agradecemos que non lo traslade, pero a nós, os usuarios da instalación, non nos trasladan eso. Eu só preguntei cal era a situación do campo de fútbol agora. Se me dicen, está todo maravilloso, está estupendo, nadie se queixa. Fenomenal. Está igual que estaba. Está igual. Eu creo que a miña compañeira dicio, porque todo é conocido públicamente, de que houbera un revuelo terrible polo campo, porque se estaba ben, que se estaba mal, que se levanta, que se hai que facer outro, que nos propuséramos facer campo así, campo a seguir, todo hasta a piscina, hasta que houbera un que se estuvera ben, porque houbera un revuelo terrible, parece que nos facemos o avión. Non o está inventando a Maite as queixas, Ahora recientes, no, ela creo que se refiere a anos vista. Si temos un robo, dado que na ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre actividades económicas, que do ano 2016, obviamente o artículo 4F había que modificar un pouco e adaptar o linguaxe inclusivo, porque fala aquí de fundación de disminuídos físicos e tutela de minusválidos. Entón, rogamos se pode modificar respectivamente. Sí, para que se publique, digamos, adecuadamente. Bueno, algún rogo que así rápido. Primeiro, eu recorde, porque me gusta ser riguroso para non caer en contradicións. Eu recorde, eu nunca levei as redes do Concello. E digo que eu recorde porque nunca as levei. As redes do Concello dunha administración pública teñen que ser o máis rigurosas posibles. E digo isto porque non sei quen se encarga no goberno, pero dende logo hai vetos, hai borrados de comentarios
eu escribo co meu perfil e, polo tanto, non teño ningún problema, só faltaría que mos borrárades, porque entón xa sería demencial. Pero sí que os hai, porque, de feito, se borran comentarios de xente que nos chega e incluso de grupos políticos que o terán que decir eles. Eso por un lado. Logo, a utilización do canle de WhatsApp. Está para informar, que eu sepa, está para alertar aos veciños, está para tal. O que non está é para facerse eco de noticias que vostedes quitan sesgadas que están atacando outros grupos políticos. E iso está aquí, porque eu tamén estou. Se me teño que dar de baixa como veciño, me dou, porque é impresentable, pero que manexe eso non pode ter ese tipo de conductas. Eso non é... Estamos nunha administración que parece que nos retraemos a fai un siglo, ou fai 25 anos. Non pode pasar eso. Entonces, rogaría que houvese a máxima institucionalidade con ese tema. Logo, tamén, cos anuncios que fai o Concello, bueno, eso entra dentro da xestión política, o que dixen antes. Se ti non tes lealdade e colaboración coas demais administracións, pois despois non te queixes se pasa o contrario. Quero dicir, unha das inversións máis importantes que vai haber neste Concello, nesta legislatura, vai a ser a que se produza no Museo Etnográfico, que ten que comenzar en breve, ou debería. Por eso digo que non o sabía, non seguía o detalle, pero estaba para comenzar. Total lealdade institucional, creo que total forma de entender a política e demais. O da Plaza García Buente, nós non fomos invitados, polo menos como grupos. Segundo, eses fondos non son da Xunta de Galicia, vostede o sabe, son do Goberno Central. Hai 3 actuacións nesta provincia, que é na Veiga, en Ribadavia, e outras na cidade, e, polo tanto, o mínimo que teñen que ter o conselleiro, non vostede, pero vostede como alcalde tamén, é, aparte de non invitar a corporación, bueno, pois nombrar a quen dota de cartos ese tipo de inversións, pois non estaría mal. Porque creo que o Goberno de España xa lle chega dabondo ca zapatilla, permítame a expresión, que lle dan vostedes todos os días do Parlamento, vostedes e os voceros de dereitas, pero que non respeten a institucionalidade é outra falta de respeto máis. Entón, despois, o digo para que non nos queixemos, porque, claro, hai outros que podemos facer de outra maneira, e non se pode facer ese tipo de cousas. Vir aquí a decir que a Xunta non sei que, cando ainda encima foi unha cousa que fixo un anterior goberno, polo menos tamén leválo adiante, non? Creo que é un pouco de respeto. E despois, sumarme ao rogo de Presigueiro. Home, de verdade, canto se tuvo que aguantar aquí co tema de Presigueiro. Que si non se reunían, que si se reunían, que si unos hacíamos, que si non facíamos, que si cando se fixo as termas. Home, ese gran activo que hai aquí ten nomes e apellidos, o teño dito moitas veces. Ten nomes e apellidos, se chama Marcos Blanco. É aquel goberno. Entonces, claro, que ahora vostede diga que se vai solucionar e que van facer as súas obrigas, levanlle meses así, alcalde. E eu sei que é difícil, asegúrolle. Tanto que sei que é difícil que para firmar eso, o Partido Popular daquelas, colleu o andante e cando había as negociacións botaron a correr e escaparon e nos deixaron a nos solos. E despois querían ser partícipes da historia. Entonces, faga vostede o seu traballo. O digo, e o digo con toda lealdade, porque se vai enquistar de tal maneira que vai ser un problema máis grave dos que aínda ten en determinados povos. E non digo nada máis. E vostede sabe de que falo. Non falo só da fundación, e da asociación. Falo de todo o que conleva. E claro, había xente ali que era maltratada.
eu digo claramente, maltratada polo Partido Popular. E non o facían aquí, pero o facían donde o fan, nos bares e non sei que. E esa xente hai que quitarle o sombreiro, porque era xente dunha determinada idade, dunha determinada condición, e que ademais poñía todo o empeño. E ora a realidade do que hai é a nada. E a nada é que, mire, estou enumerando, e isto de verdad, non lle é ningunha broma. Aínda que poida sonar a broma, podíamos utilizar de broma. Baixamos dos 5.000 habitantes, sí, non é culpa de vostede solo, por suposto, pero é con vostede. O Ribadavia Atlético desaparece, tamén. Bueno, non, e despois lle digo o que vostede pode tal. O Ribadavia Atlético desaparece. A Lira ten problemas graves tamén. É menos mal que son, bueno, xa sabemos algúns que o sufrimos. A Fundación vai ter problemas graves. Eu fago extensivo o que decía Brais. Home, se isto era o que viñan vostedes, mal vamos. Porque todo isto que lle estou relatando é a realidade social do povo. Entonces, ollo, porque mire, pode facer vostedes moito, xa lle dixen unha vez, ou lle dice a miña compañeira Noé moitas veces, o último ano, sí, pero isto non se arregla despois no último ano, que desaparezcan os clubs, que as asociacións se enfrenten, que os veciños se enfrenten, é falta de liderazgo. E a veces o liderazgo xa sabemos que trae problemas, e ir ali, a Presigueiro, pois trae problemas, claro que sí. Pero hai que ir, e hai que afrontalos. Non vale decir aquí no pleno que xa afrontaremos. Levamos moitos meses con ese problema, e vostede o sabe. E eu non vou falar máis, pero vostede sabe o que hai. Entonces, home, lidere, porque se non lidera, vamos ter problemas. E unha última cousa, como rogo, concelleiros de cultura, eu non poño en cuestión o traballo, como dixo Brais tal. Eu poño a veces en cuestión as manifestacións que se fan, que non son, desde logo, para mí non son apropiadas, porque os concelleiros de cultura deste concello, todos e todas, tuveron un traballo inxente. Despois poden ter máis suerte, menos suerte, poden ser mellor aceptados ou peor. Pero eu recórdolle a vostede, porque estaba aquí, e tiña vostede un compañeiro que tiña unha teima absoluta cunha concelleira socialista que acababa de chegar, e que aos 3 meses de estar aquí lle pedía a dimisión, e ademais lle faltaba o respeto sistemáticamente. Digo con isto que hai que ser moi prudentes, e cando se fan as cousas, nós non acusamos a concelleira de facer cousas, nin de tal. O que decimos é que hai que ter un comportamento. O traballo, pois xa serán os veciños o que poñan ou non en valor, eso eu non o discuto. O podo discutir como político, pero non vou a valorar outras cousas, vale? E, bueno, nada máis. Moi ben, moitas grazas, pois tomamos nota de todos os rogos e rematado o pleno, pois agradecéndolle a todos e a todas o voso traballo, levantamos a sesión. Gracias.